Boa tarde. Antes de iniciar o pleno ordinario do mes de febreiro, hai unha solicitud de intervención. Simplemente antes de iniciar, recordar que é un tempo corrido, non hai dereito a debate e simplemente se pide eso, respeto e nada máis. Es un poquinho máis de 5 minutos. 5 minutos. Porque 5 minutos. Que veña a falar igual non me dá un poquinho máis. 5 minutos. Vale. Non está arreglado no reglamento. No, pero bueno, depende de vostede. Eu simplemente lle pido que me deixe un poquinho máis para que se enteren os veciños duns temas. Os 5 minutos. Simplemente quería trasladar, outro día saliu o PP dicindo que un veciño non veo a falar. Eu preguntín se había algún veciño máis. Referíase a min sobre o tema dos bombeiros. Simplemente solicitei falar, pero non de primeiro. Eu non vou a vender os traballadores cando me reunín con eles, porque o problema dos bombeiros non é a comarcalización, porque comarcalizarse ese servizo o Concello de Pontevedra é unha ilegalidade, porque o Concello de Pontevedra ten máis de 20.000 habitantes, co cal ten que dar ese servicio. Quero trasladar que nos fixemos unha proposta os traballadores na que se deben contratar 25 traballadores, falamos de 8 para o Concello de Pontevedra e 17 para o Concello de Sanxenxo e 17 para o Concello de Pontevedra. Digo isto porque hai un convenio firmado onde o Concello de Sanxenxo recibe uns cartos, pero recibe os cartos de Sanxenxo, pero os de Pollo non nos invirte nas emerxencias e, sin embargo, nos presupostos da Diputación, nas liquidacións, cando se cerra todo, pois si que aparece que cobra máis que o Concello de Pollo a nivel de presuposto, co cal recibe máis de 2,5 millóns. Nese sentido, temos a aprobación dos sindicatos cando lle trasladamos esta proposta e, ademais, temos o terreo, que é o da canteira da Graña, para tamén crear aí o novo servicio ou a instalación do novo servicio de emerxencias de Pollo. Con nós é fácil chegar a un acordo. Estou seguro que en 5 minutos chego a un acordo co alcalde de Pontevedra que xa dixo que por el non hai problema. O que pasa é que hai que facer un convenio de colaboración e contratar a Diputación, que é a súa responsabilidade. Nós trasladamos 3. A primeira, chegar a un acordo para estes 25 traballadores. O terreo témolo en Pollo, e non queremos que se faga unha segunda instalación en Sanxenxo, senón vamos nos a darlle servizos de Sanxenxo, non hai problema. E a terceira é que, aquí nadie está defendendo os veciños que os bombeiros actúen a 2 minutos do parque, o cal non quedará máis remedio si destas dúas propostas que marcamos non se chega a acordo, nós sí que defenderemos os veciños no xulgado, que é onde hai que defendelos cando non se chegan a acordos e os políticos están se rindo dos veciños. Despois da Policía Local, o problema é claro, quitaron o presuposto para contratar traballadores, problemas, non hai traballadores, seguimos despois dun ano e medio, un problema que se resolve en 30 días. Pero bueno, nós da Policía Local xa vimos o problema que tuvemos que solicitar, porque aquí estánse facendo contratacións de eventos sin autorizacións e presentamos a Fiscalía xa unha denuncia para que se investigue como é posible que os colectivos de Pollo teñan autorizacións e se lles pidan autorizacións e as presenten e o alcalde non se xa capaz de presentar unha autorización. E, sobre todo, o máis importante, quen é a persoa a técnico que está contratando sin autorizacións. Os presidentes da Comisión de Festas e de calquer colectivo presentan e son os máximos responsables. Esta señora que contrata sin autorizacións tamén será a máxima responsable. Falamos de contratacións. Teño aquí o informe da antiga secretaria habilitada que tardamos 1 ano e medio en conseguilo. É dicir, isto é o que nos aprobamos e non teríamos problemas para ir á xustiza, como tuvimos que acudir, na que aparecen 3 traballadores, 2 unha técnico que está exercendo de técnico non pode estabilizar, unha persoa nin aparece no informe e outra aparece que consta que non aparece na RPT o seu posto de traballo.
O cal aquí se despediu xente por estar, como, por exemplo, a traballadora administrativa de policía, que podía estar nas mesmas condicións que estes traballadores, era compañera de traballo. Por que con esta traballadora se actuou así, estes traballadores non? Pois nós fomos ao xulgado e avisamos tamén os membros dos tribunais. Os membros dos tribunais non poden acceder en donde teñan litixios, donde estén tanto membros de tribunais como persoas que estén afectadas por litixios non poden ser membros de tribunais. A presentamos agora coas novas contratacións a nivel de deportes, auxiliares, de limpeza. Estamos facendo limpeza. Só presentamos un escrito, 2 que aparecen aí, xa marcharon. Por que marchan? Se é legal, por que marchan? Claro, que non é legal e, sobre todo, hai comportamentos delitivos. Sobre todo, teño esta sentencia dun traballador no que xa falan os xulgados de grave deixadez de funcións. Tengo un minuto máis. Sí. Teño outra sentencia que vamos a presentar no seu momento na Fiscalía, onde trata de grave deixadez de funcións, dando a razón os anteriores xueces, pero xa fala de mala fe. Aquí neste Concello actúase con mala fe. Quen é o que actuou con mala fe? Nos levamos dicindo xa fai 3 anos. Temos outro traballador que foi, temos xa a traballadora que foi despedida en medio ambiente. Temos xa unha sentencia na que fala dun suposto técnico de medio ambiente que non existe na RPT. Bueno, existía, pero fixeron a desaparecer. Nas documentacións que firma non aparece. 2 copias e pa Fiscalía. Temos tamén outro traballador que supostamente estaba contratado do ano 18 e que casualidade, aparecen 3 plazas que estaban nunha sentencia, estaban vacantes e de repente estaban en propiedade. Aquí xa estánlle mentindo os xueces. 2 copias e pa Fiscalía. Ten 30 segundos, xa vai excedido no tempo. Temos tamén xa quen é a persoa que foi como ao asunto uns xueces a dicirlle que era técnico de medio ambiente. 2 copias e pa Fiscalía. Temos tamén, firmado polo alcalde, conforme non aparece a súa praza na RCT. 2 copias e pa Fiscalía. Temos dunha veciña deste Concello que no seu momento fixeron unha actuación contra a súa filla e onde hai unha autorización firmada polo concelleiro do PSOE. E hai un informe conforme non aparece. Nos creemos que neste Concello hai técnicos que falsean a realidade. Bueno, rematou... Sí, acabo xa, alcalde, quédame esta. O seu tempo rematou. Quédame esta. E ademais... Quero trasladarle simplemente... Acabo xa. No, vamos a ver, aquí este pleno, perdone, o pleno dirixo eu, en primer lugar, a seguinte vez que volva a faltar o respeto a un funcionario desta casa, automáticamente queda expulsado do pleno. Moi ben. Pois así é claro. Como non lle falten o respeto... Vostede... Como non lle falten o respeto, o que ten que ter respeto é polos funcionarios e polos traballadores desta casa. O respeto é que hai 2 prazas... Ten 10 segundos. O respeto é que hai 2 prazas vacantes, hai unha técnico que aparece coa praza vacante que non está en propiedade e a responsabilidade recae sobre o concelleiro de persoal. 2 copias e pa Fiscalía. E pouco máis, e nada máis. Pois moi ben. Xa me despido para decir que os rangos aquí están moi claros. Están os técnicos, está a corporación, está o presidente da corporación e ao lado da presidente da corporación está o presidente do Movemento por Pollo fiscalizando. Vostedes, o PSOE e o BNG, se queren estar, perfecto. O presidente está fiscalizando e a partir de agora todo o que non se conteste a nivel das situacións graves que estamos encontrando neste Concello, temos acordo dentro da nosa directiva que serán, como a nós non nos queren contestar, que lle contesten ao fiscal. Moitas gracias. Moi ben. Creo que o seguinte, hai unha declaración institucional, sí? Creo que hai un reparto de lectura, non? Sí? Sí. Declaración institucional, Concello de Pollo, Día Internacional da Muller.
O Concello de Pollo conmemora o Día Internacional da Muller reafirmando o seu compromiso coa igualdade real e efectiva en todos os espazos da vida política, social, cultural, educativa, deportiva e económica do noso municipio. Este 2026, a celebración das Nacións Unidas con motivo do 8M ten como lema Dereitos, Xustiza, Acción para todas as mulleres e nenas. Un chamamento a acción para derrubar todas as barreiras que impiden a igualdade de xustiza, leis discriminatorias, proteccións xurídicas insuficientes e normas sociais que erosionan os dereitos das mulleres e das nenas. Levamos anos avanzando grazas ao traballo de milleiros de mulleres, asociacións e colectivos que fortaleceron o feminismo como movemento social sólido, acadando con moito esforzo e perseveranza novos dereitos e promovendo profundas transformacións sociais, económicas e culturais en todo o mundo. A pesar destes avances tan importantes, as mulleres seguen dispoñendo só do 64% dos dereitos legais que teñen os homes a nivel global. Se o progreso continúa ao ritmo actual, necesitaránse 286 anos para pechar a brecha de protección xurídica. A nosa realidade local non é allea a esta situación. Por iso, neste día, celebramos os avances logrados, pero lembramos tamén que segue sendo imprescindible seguir traballando contra as desigualdades que permanecen. Exiximos igualdade no eido laboral, familiar, social, deportivo e cultural, pero tamén unha xustiza que garanta que todos os dereitos se cumpran, exerzan e desfruten plenamente. Ninguén debe sentirse ameazado por un feminismo inclusivo. Este feminismo non exclúe a ninguén, sino que invita a mulleres e homes invita a mulleres e homes a implicarse activamente na construción dunha sociedade máis xusta e igualitaria. Busca transformar as relacións de poder, desafiar estereotipos de xénero e eliminar as violencias contra as mulleres. Promove a corresponsabilidade no ámbito familiar, laboral e social, fomentando un espazo onde todas as persoas poidan desenvolverse libremente, sen discriminación, medo ou imposición de roles. A igualdade é un beneficio colectivo e o feminismo inclusivo é a ferramenta para alcanzala de maneira efectiva e duradeira. Neste senso, a educación é fundamental. Apostamos pola educación en igualdade desde as idades máis temperás, porque os nenos e nenas de hoxe serán os homes e mulleres do futuro. Se falamos de dereito, xustiza e acción, debemos comezar precisamente pola formación das novas xeracións, garantindo que medren coa conciencia de que a igualdade non é unha concesión, senón un dereito irrenunciable. Fomentar valores de respeto, solidaridade e corresponsabilidade dende a infancia é a mellor acción transformadora que podemos emprender como sociedade. Só así poderemos asegurar unha xustiza real e efectiva para todas as mulleres e nenas, tal e como reclama o lema deste 8 de marzo. A escola, a familia, os espazos de socialización deben ser ámbitos seguros e formativos, onde se ensine que a igualdade non é unha opción, senón un dereito fundamental e un compromiso de todas e de todos. Educar en igualdade é actuar con responsabilidade no presente para garantir dereitos no futuro. Só a través dunha educación consciente e inclusiva poderemos construir unha sociedade máis xusta, libre de violencias e discriminacións, onde todos e todas teñan as mesmas oportunidades para crecer e desenvolverse plenamente. É tamén imprescindible lembrar e sentir a vergoña como sociedade por cada unha das vítimas de violencia machista. Unha realidade que non cesa. Cada persoa afectada representa un fallo colectivo que debemos combater con políticas preventivas, apoio ás vítimas e unha firme condena social e calquera forma de violencia por razón de xénero. Reivindicamos unha igualdade que teña en conta a diversidade das mulleres. Mulleres rurais, maiores, mozas, migrantes, con diversidade funcional, traballadoras do mar
e de todos os sectores productivos do noso municipio. Ningunha muller debe quedar atrás. Neste día, queremos recoñecer especialmente o labor das mulleres de Poio, que ao longo da historia contribuíron e contribúen ao desenvolvemento social, económico e cultural do noso concello, moitas veces desde o anonimato. Pedimos a SEMADE promover desde todas as administracións políticas de igualdade transversais que promovan e fortalezan todos os ámbitos da vida social, económica, cultural e mesmo política, contribuindo a eliminar todas as formas de discriminación das mulleres. Os centros de información á muller, como espazo especialmente sensibles, comprometidos e necesarios, deben seguir recibindo os apoios e o impulso preciso para asegurar persoal estable e atención efectiva. A igualdade non é unha opción, ni unha reivindicación puntual. É unha cuestión de democracia, de dereitos humanos e de xustiza social. O Concello de Poio reafirma hoxe e sempre o seu compromiso inequívoco coa construción dun municipio máis igualitario, libre de discriminacións e violencias. Actualizaremos e desenvolveremos o 5º Plan Municipal de Igualdade, incorporando medidas específicas para combater a fenda salarial, para promover a corresponsabilidade, apoiar as mulleres en situación de vulnerabilidade e reforzar a educación en igualdade nos centros educativos e espacios comunitarios. Por último, facemos un chamamento á cidadanía para que participe activamente nos diferentes actos organizados polo Concello de Poio para conmemorar o Día Internacional da Muller. Gracias. Muy bien. Nada, en este caso, como alcalde do Concello de Poio e presidente desta corporación, pois felicitar un ano máis a toda a corporación e a todos os grupos por chegar a un acordo pois nun tema tan sensible e que existe un acordo unánime por parte de toda a corporación pois con un chamamento firme. Vamos dar inicio ao pleno ordinario do mes de febreiro. O primeiro punto, aprobación da ata da sesión anterior. Estamos de acordo? O segundo punto, expediente 244/2024, Plan Estratégicos de Subvencións, dar conta do informe de seguimento anualidade 2025. Sí, a fin de conta. Vale, perfecto. Punto 3, expediente 122/2026, dar conta da información relativa á execución trimestral do cuarto trimestre. Non hai votación. Vale. Punto 4, expediente 22/2026, liquidación exercicio 2026. Tamén a fin de conta. Sí, unha intervención. Sí, vamos a ver. Pois nada, é a liquidación en este caso do presuposto. Para nós, pois eso, decir, entendemos que pois son uns datos importantes e uns datos que consolida o que é a eficiencia e o crecemento e a estabilidade do noso concello. Tamén pois ven a demostrar eso, decir, que se aprobou un orzamento de un pouco máis de 14 millóns e os créditos definitivos pois falamos máis de 22 millóns de euros. Creemos que pois son datos importantes para o noso concello. Estamos falando, en este caso, dun remanente de tesourería de 298.494, preto de 300.000 euros, un aforro neto positivo de 937.000 euros e, por outro lado, pois unha reducción da débeda que pois pasa a 42,38. Logo, unha dos nosos compromisos antes de chegar a este goberno pois era reducir a débeda, que é algo que se está facendo e aquí se pode comprobar claramente. Por outro lado, dar estabilidade ao Concello e con estes datos queda demostrado que existe unha estabilidade no noso Concello, que sigue medrando o noso Concello e, por outro lado, pois entendemos que estes datos pois eso, veñen a reforzar eses compromisos e se todo eso o sumamos a outro feito que levamos a cabo que foi a baixada de impostos. Por lo tanto, por parte do Goberno, pois estamos satisfeitos. Seguiremos traballando para aminorar a débeda deste Concello e, sobre todo, aminorar a débeda con dous piares básicos, que son aminorar impostos con responsabilidade e todo o que poidamos e, por outro lado, que este Concello siga medrando.
Sí, boa tarde. Bueno, nos o que queremos, vostede na súa intervención di que evidencia ou quere evidenciar unha boa xestión económica e nos queremos evidenciar datos que consideramos que precisamente o que non amosan é unha boa xestión económica, porque claro, unha boa xestión económica non vai da man da falta de planificación económica, en este caso a súa falta de planificación económica a hora de levar a cabo a xestión deste Concello se pode decir dos 51 reparos que se recollen no informe de intervención que vostede tivo neste último período. Eu creo que cando falamos de reparos non estamos falando de planificación, senón que estamos falando de improvisación e cando improvisamos non planificamos, entón non estamos tendo unha boa xestión económica. Pero tamén creo que hai un dato que evidencia que non hai unha boa xestión económica cando vostede vai a pedir o cuarto préstamo deste mandato. Un préstamo que vai a supoñer 800.000 euros. Diso non fala, cando un fala da xestión que vai a realizar, tamén ten que decir que vai a pedir un novo crédito que vai a hipotecar o futuro económico dos veciños de Poio, porque o crédito non o vai a pagar vostede, o crédito o vamos a pagar todos os veciños deste Concello. E ademais, vostede o decía, e fágome eco das súas palabras cando estaba na oposición, falaba que pedir un crédito respondía á irresponsabilidade, que respondía á falta de obter recursos de outras administracións. Entón, en lugar de pedir un préstamo, o mellor igual o que tiña é que xestionar fondos de outras administracións como se viña facendo anteriormente nesta casa e non ter que recurrir a préstamos. E por outra parte, cando se pide un préstamo para mellorar económicamente a calidade de vida dos veciños, iso se ten que ver no día a día, se ten que ver nunha mellora dos servizos, se ten que ver en ver un Poio que non este tan abandonado como está, na mellora dos parques, na mellora dos camiños, na limpeza, todo iso non está repercutindo e non o estamos vendo. Co cal, ese novo crédito que vostede vai a pedir ou esa boa xestión económica non está afectando ou non a quen ten que afectar, que debería de ser a veciñanza. E cando digo afectar para mellorar a súa calidade de vida. Iso é ter unha boa xestión económica. E, ademais, é unha irresponsabilidade ter que pedir o cuarto préstamo en este terceiro ano de mandato. Fala de baixada de impostos. Bueno, unha baixada de impostos ficticia, porque vostede vai a baixar uns impostos, pero sabemos que vostede vai a subir outros, e ademais vai a subir outros de unha maneira considerable. E isto xa o trouxemos aquí moitas veces. Tamén vostede falaba que pagábamos o lixo máis caro de toda a provincia de Pontevedra, e creo que vostede a día de hoxe o lixo non o tocou. E poderíamos seguir enumerando moitas cuestións que evidencian que o que vostede trae aquí é vender unha cortina de fume. Eu digo que a xestión económica está moi ben, que cambiamos todo, pero realmente vostede non cambiou nada, máis ben empeorou a xestión económica, pero iso o digo eu e seguramente que os veciños no seu día a día notan como servizos e a calidade dos servizos de Poio está empeorando. Entón, dende logo, iso non responde a unha boa xestión dos recursos municipais deste Concello. Continúo na segunda intervención. Moi ben, moitas gracias. Tengo a palabra o portavoz do Partido Socialista. Sí, bueno, ao marxen do discurso triunfalista do señor Moldes, a realidade é ben distinta. Gastaron preto de 1,3 millóns do que recoñecen como ingresos do exercicio. 1,3 millóns de diferencia entre o que decía o orzamento e o que é a realidade. En gasto corrente. Caída importantísima da liquidez do Concello. As existencias aún de xaneiro do 25 era de 4.128.000 euros. Ao final do ano 2025, 2.960.000. Unha caída de liquidez do Concello de 1.160.000 euros.
con respecto aos impostos. Recauda 200.000 euros máis de impostos. 200.000 euros. Esa disfraz de baixada de impostos que vostedes se inventaron, de que é absolutamente irrelevante, de feito, a recaudación é 200.000 euros maior, polo tanto, non hai tal baixada de impostos. Logo, utilizan a débeda, é dicir, os préstamos para gasto corrente, non para inversións estratégicas, polo tanto, hai unha mala planificación. Teñen como maior aportación do Estado máis de 800.000 euros. Sin eso non terían estabilidade presupuestaria. Se non houbera a maior aportación do Estado, a día de hoxe non terían estabilidade orzamentaria. Iso que decía vostede que implicaba fusionarse con outro concello. Se acorda cando lle contou aos veciños esa milonga que se inventou de a estabilidade orzamentaria que implicaba, bueno, pois eso. Solo do Estado recibiu este concello 4.600.000 euros do Estado, moi diferente ao que se recibe da Xunta, 1,5. Polo tanto, estamos a falar dunha maquinaria que gasta sistemáticamente, que incrementa o gasto corrente en 1.200.000 euros, unha falta de planificación evidente e dependencia do crédito evidente, porque necesita pedir créditos para poder compensar o orzamento e para cumplir co gasto corrente, porque digamos que ese crédito se sirve para financiar inversións estratégicas do noso concello, non é o caso, sirve para complementar axudas europeas, 0 euros en axudas europeas, acaba os fondos europeos no 2027 e o seu mandato se caracteriza por non conseguir ningún só euro de fondos europeos directos. Por lo tanto, o seu relato, que é fantasioso, xa lle dixen que a súa responsable de prensa tiña que subirlle o sueldo por a súa imaginación, porque a verdade que ten unha imaginación infinita, teñen un relato dun concello maravilloso, dicen que o mellor momento de Pollo, creo que o seu mellor momento, pero desde logo de Pollo non o é, polo tanto, gastan 1,3 millóns máis, incrementan o gasto corrente en 1,3 millóns, reducen a liquidez da Caixa en 1.170.000 euros, sube a dependencia da débeda, é dicir, necesitan débeda para cuadrar o orzamento, e logo hai 1,4 millóns de euros de acreedores que non viñan recollido nos orzamentos. É dicir, os orzamentos fan unha previsión que fallan en canto a gasto, que fallan en 1,4 millóns de euros. Polo tanto, o Concello non xestiona, o Concello gasta sin planificación, o Concello non ten política económica e o Concello reduce a caixa, a liquidez de maneira moi significativa, de maneira alarmante. Moi ben, é dicir, menos mal que cando falamos do documento de liquidación non é un documento político, é un documento totalmente técnico. E cando vostedes poden facer as súas anotacións e facer comentarios, pero é, en este caso, un informe técnico firmado por Secretaría de Intervención. Sei que lle moleste, decir, o señor portavoz do Partido Socialista dá todos os datos, pero se olvida de a amortización. Fala de liquidez, pero nós, cando chegamos a esta casa, vostedes tiñan unha débeda viva cos bancos de máis de 8 millóns de euros, casi 9. 7.800, señor alcalde. O que vostede que irá? Pois cambiamos a cifra. Pois 8 millóns de euros de débeda viva e máis de 1 millón e pico de euros en facturas sin pagar, como quira vostede. Ben, di vostede que non se, no presuposto, é dicir, que non se aminora, no presuposto que acabamos de aprobar fai un mes, nos vamos a sair de ingresar 300.000 euros con esa baixada do IBI. Pero vamos, en este caso, pois a soportar esa reducción, esa minoración de ingresos, porque entendemos que era un compromiso electoral e así o vamos a levar a cabo. Aprobamos un presuposto no 2025 de 14.361.000 euros e, ao final, pois, logramos 22,52. Creo que non está mal o dato. Estamos falando de máis de 8 millóns de euros que non estaban no presuposto que fomos capaces de conseguir. Repito, isto non é un dato, en este caso, pois, o remanente, os preto de 300.000 euros, o aforro neto 937.000, non é un dato político, isto é un dato técnico. E, aínda que vostedes lle moleste, e chegar a decir barbaridades como
é que vostedes pediron un préstamo que non son para cuestións estratégicas. Home, igual para vostedes as beirarrúas de Campelo non é unha cuestión estratégica, non é un proxecto estratégico. Despois nos di a portavoz do BNG é que vostedes non invertiron en parques. Creo que somos a corporación que máis inversión fixo en parques en tempo récord. Lle recordo que reformamos desde o Parque de Chancelas, estamos construindo as pistas de Vilariño, Parque de Áncar, Parque de Lourido, e así seguiremos. Tamén hai que dicir unha cousa, que tanto o Parque de Lourido que iba neste préstamo foi co voto en contra do Partido Socialista e do BNG. Non o olviden, sei que lle molesta, porque vostedes contaban que ese proxecto iba a volver a pasar polo pleno, pero non foi falla, porque cando se pide un préstamo se hai que decir para que se vai a facer esa inversión. E non olviden outra cousa, nós, se pedimos un préstamo de 800, amortizamos canto? Canto amortizamos? E inda que lle moleste, e os datos son obxectivos, e nós nestes momentos, pois, de cando chegamos ao Concello, eses de deuda viva preto de 8 millóns de euros, os baixamos a 4 millóns de euros. E aí está, denlle as voltas que queiran. Eu vou respetar o que vostedes digan, non vou a compartir, está claro, e por moito que digan, aquí está o informe de intervención, e iso é o que realmente manda. E por sorte, Pollo está medrando, e onde que vostede lle moleste, para nós e por o equipo de goberno así o vemos, por todo o que estamos vivindo e por todo o que se vai a ver a corto e medio plazo, está no seu mellor momento. Igual a vostede eso lle molesta, pero nós seguiremos dicindo porque é o que estamos notando e o que estamos vivindo. E ademais dunha maneira considerable no 2023, por exemplo, e vostede non era alcalde. Entón creo que Pollo Medre non vai da man de que vostede sexa alcalde, porque senón non estaría medrando tamén e con bons datos que tiña no 2023. Eso quere decir que o crecemento xa era positivo antes. E vostede no 2023, cando foron eses datos a principios de ano, vostede non era alcalde. Por poñer un exemplo, que podíamos falar de 2022. Vostede fala que estamos aquí ante un documento técnico e se nos estamos cuestionando os documentos dos técnicos. Non, non estamos cuestionando os documentos dos técnicos, porque os técnicos o que fan é informar, e nós non cuestionamos os traballos dos técnicos, o que cuestionamos é a xestión dos recursos que ten este goberno e que fai este goberno, e iso é o que estamos cuestionando. Entón, non recurra vostede a distracción dicindo cousas que non é o que estamos facendo aquí. E, ademais, ao fío dos documentos económicos que se presentan, que por suposto, informan, e non solamente informan, senón que advirten e recollen unha realidade que lle están dicindo a vostedes. Se hai un informe de intervención que a mesma interventora di, e o di tal cual, di, tanto como se reflite nos informes desta intervención referidos ao cumprimento, período legal de pagos e período medios, existen importantes limitacións para asegurar a continuidade e mellora dos resultados obtidos, propoñéndose reiteradamente por esta funcionaria as medidas que deben adoptarse. E di a interventora, fundamental para o cumprimento do período de pago é evitar a acumulación de facturas que non poden ser obxecto de recoñecemento e pago no exercicio e a observancia dunha estricta disciplina orzamentaria, que precisamente o que lle está dicindo a interventora é o que non se está facendo. Entonces, non o estamos dicindo nós, yo está dicindo a interventora, que lle está recollendo no informe as limitacións que ela detecta e informa. E iso quere decir que a xestión dos recursos non se está facendo de maneira correcta. Vostede di que pide un préstamo para proxectos estratégicos. Nos non decimos, non estamos cuestionando os proxectos estratégicos, o que estamos cuestionando é que se vostede ven aquí a presumir de que fai unha boa xestión económica, porque pide vostede un préstamo e non fai unha boa xestión económica cos recursos que ten o Concello, ou o tendo recursos económicos de outras administracións sin necesidade de ter que pedir un préstamo, porque se vostede ten que pedir un préstamo é porque eses cartos non os ten. Entón, hai que pedirllos ao banco para poder realizar precisamente pago de facturas ou poder realizar proxectos que non pode realizar por a xestión propia que tería que ter no Concello. Entonces, vale, pida vostede o préstamo, pero non veña dicindo aquí que ten vostede unha boa xestión económica. Eso é o que lle estamos dicindo. E mire, eu non lle
eu non lle estou dicir nada, simplemente unha cousa máis para rematar. Eu non dixen nada sobre os parques que se van a facer. Eu o que lle dixen é que os parques actuais están en malas condicións e o que hai que ter é os espazos públicos en boas condicións e limpos, e o que lle falei foi do abandono do espazo público. Entonces, vostede me está falando do que se vai a facer ou do que se fixo, pero eu lle estou dicindo, oiga, pois teña en boas condicións o espazo público e os parques que temos actualmente. Moi ben, ten a palabra o portavoz do Partido Socialista. Sí, di o alcalde que é un documento técnico. É un documento técnico que reflite con números a súa xestión, e que establece que ten moitos déficits, que hai moitos problemas, e a propia intervención pon de manifesto que ten un descontrol absoluto en materia de gasto. Fala de que amortizou débeda. Según vostede, foi vostede o que o dixo, incluso foi a Madrid nese viaxe que tuvo que devolver os cartos, porque supostamente lle obligaron a amortizar débeda. Non, lle obligaron, polo tanto, non é voluntario. Estamos a falar do 25, di vostede que vai a baixar impostos do IBI. 300.000 euros, non van a ser 300.000 euros, pero estamos a falar do ano 2025, porque se falamos do 26, tamén já falamos do que vai a representar a subida brutal da agua e do saneamento. Deso non fala, non? De que se triplica, se acorda o seu cuadro, que algúns conceptos impositivos pasaban de 36 euros a 300 e pico. Se acorda o cuadro que tiña vostede aí? Eso é a baixada de impostos do señor Moldes. Esta fala dos parques. Arreglar parques infantiles está moi ben, pero claro, poñer en valor o parque infantil cando en desprezar de que non se fixo nada, é dicir, en Áncar hai un parque que ocupa miles de metros, que se fixo un proxecto ambiciosísimo para recuperar unha zona que estaba completamente desatendida, para resolver o saneamento de gran parte desa zona, e hubo unha transformación brutal dese parque, e eso non ten valor, pero modificar o parque infantil, eso para vostede ten un valor impresionante. En Lourido pasou mesmo, se transformou todo aquilo que era unha escombrera nun parque maravilloso, nun espazo verde envidiable, pero vostede pon de maneira... Eso non ten mérito ningún. Durante non sei cantos anos non se fixo nada. Eso sí, arreglar o parque infantil, eso é unha actuación impresionante. Na seca, igual. É dicir, transformar o que era un vertedero municipal nun espazo verde de primer nivel, eso non ten valor, eso non se fixo nada. Pero vostede, arreglar un parque infantil, eso é unha obra faraónica. Se dá conta a disonancia absoluta que hai entre o seu relato e a realidade. A visión triunfalista que ten absolutamente, que nega a evolución deste municipio, e vostede ven aquí como un salvador que transforma o Concello, cando a realidade é ben diferente, a realidade que perciben os veciños é ben diferente. Cando usted fala de que Pollo creces por Pollo, tuvo un crecimento sostible desde os anos 90. Creceu sistemáticamente en poboación e económicamente. Tuvo algún... nas crises económicas, porque os concellos tamén dependen da evolución económica do país e de moitas circunstancias, pero Pollo sempre medrou económicamente en habitantes. Por lo tanto, o que sería sorprendente é que Pollo, neste contexto de incremento do PIB, estuvera perdendo poder económico. Sería increíble. Tamén parece que... Sí, xa remato, alcalde. Entón, bueno, vostede ten un relato que non ten nada que ver coa realidade e as cifras económicas desminten o seu relato. E di vostede que é un documento técnico, efectivamente, pero que pon de manifesto cal é a súa xestión. Ben, eu só teño dúas preguntas. Que é o que dirían vostedes se nós chegamos a traer un presuposto para liquidar do 2025 se en vez de ter un remanente de tesorería de preto de 300.000 euros tuvera, en este caso, unha liquidación negativa? Cal sería o calificativo? Cal sería o adxetivo? Porque non somos malos malísimos, seguramente o poderíamos facer mellor, pero resulta que traemos unha liquidación de preto de 300.000 euros. Saben cal foi a súa última liquidación que fixeron neste Concello? Unha liquidación negativa de 300.000 euros. Logo, se non somos malos malísimos cunha liquidación positiva, como serían vostedes?
Vostede, cando desconoce un dato, sempre nunca é verdad. Vostede, o que ten que preparar os... Ten que preparar os plenos. Ten que preparar os plenos. É dicir, a ver, eu non interrumpín, escoitei barbaridades e respeto, é dicir, bueno, si... Logo, eu o que digo é unha cousa. Cando falamos de que Pollo está no seu mellor momento e cando falamos de que Pollo crece, non estamos falando únicamente de población. Estamos falando do seu desarrollo socioeconómico. Nós chegamos a este concello con proxectos estratégicos que hoxe en día se están levando a cabo, outros que están en tramitación, e así seguiremos. E, ademais, fomos quen pois, de poñer en marcha actuacións que quedaron paradas de 2008, como na crisis do urbanismo, que quedaron esas actuacións aí paradas, e a base de negociar, a base de traballar, pois van a sair para diante. Logo, cando falamos que medra, non estamos falando únicamente de población, estamos falando de todo o seu conxunto e de todo o seu desarrollo. E mire, eu non é que nós non poñamos en valor o feito, en este caso, de Lurido, de Áncar, os que non puxeron en valor foron vostedes co seu voto. Nós ao revés, o que entendemos que son ubicacións idóneas e por eso intentamos transformalas, por eso intentamos mantelas. E o que máis? Lle podo asegurar que desde a chegada deste goberno nunca tanto se invertiu en mantemento de parques infantiles, nunca tanto se invertiu en mantenimiento dos colexios públicos, estes son datos que vostedes poden corroborar, e o que máis? Nunca tanto se aforrou, porque mira que gastaban vostedes en contratacións externas simplemente para labores de mantemento. Ese é outro dato que poden comprobar. Por eso, inda que lle pese, este goberno vai a cerrar esta liquidación con datos positivos. Cando vostedes, o último presuposto que vostedes dixeron aquí, cerrou con 300.000 euros con datos negativos. Por qué? Porque deixaron facturas sin pagar, porque utilizaron os fondos para outros. Nós tuvemos que tomar decisións difíciles, como, por exemplo, renunciar a un obradoiro. Pero a día de hoxe, a economía deste concello é estable, é saludable e, sobre todo, está medrando. E, repito, de momento, só ten un 42% de débeda. Vale? Vostedes estuveron hasta no 70 e pico, no 80, no 90, incluso no 100. E agora temos un 42. Moi ben. Punto 5, expediente 256/2026. Perdón. Expediente 256/2026, recoñecemento extrajudicial de crédito 2./2026. Sí. O expediente foi dictaminado pola Comisión de Facenda. Moi ben. Moi ben. Sí, pero eu quero utilizar o meu turno. Sí, claro. Vamos a votar. Fará vostede contratacións externas no anterior mandato. Agora só hai contratacións externas, non hai outra opción. Fala vostede de renunciar a un obradoiro. Lle deixamos un obradoiro, renunciou a él, pero non houve máis. Ese é o problema, non teñen capacidade de xestión. Dice que renunciaron a un obradoiro por problemas económicos. Renunciaron a un obradoiro porque os obradoiros hai que traballar e dá moito traballo. Punto. Non hai outro tema. Non volveron a ter outro obradoiro. Non volveron. O último, yo deixamos nós e renunciaron a eles, así como todos os fondos e os convenios firmados. Os deixamos. Vostede, o único que conseguiu foi a barca, 400 metros na barca, por certo, paralizando con barro covelo. Ahora resulta que os promotores que desarrollan vivendas, que fan promocións económicas, o mérito seu, desatascando que tuvo que desatascar? Presentan un proxecto e teñen licencia. Estos nin tuveron que presentar proxectos porque xa estaba aquí. Solicitan, voy a reanudar a licencia. De que está falando? Xestionar de que? Que tuvo que xestionar? De que tuvo que falar? Simplemente que a coyuntura económica ahora demanda vivendas. Antes había unha crisis, agora hai tipos impositivos moi baixos, hai demanda de vivenda e se venden vivendas e os promotores que fan, como hai ahora posibilidade de vender, pois desarrollan os seus proxectos. E mérito seu, é que de verdad é increíble, vamos. Pero bueno, en fin, cada un que lle compre o seu relato. Moi ben, o que está claro que mérito seu non foi, porque sendo vostede concelleiro de urbanismo, demostrou que foi o peor concelleiro de urbanismo de toda a historia de Pollo, porque non foi capaz de reactivar ninguna destas obras. Sí, sí. Moi ben. Votos a favor? Vale. Ben. Punto 6, expediente 452/2026, moción do PSDG-PSOE para exixir o cumprimento das obrigas legais en materia de accesibilidade no Concello de Pollo. Ten a palabra o portavoz do Partido Socialista. Ratificamos a inclusión. Sí. Vale, votamos. Sí. Estamos todos de acuerdo, sí, por unanimidade. Sí. Sí. Vale.
Sí, o Grupo Socialista trae esta moción exixir o cumprimento das obrigas legais en materia de accesibilidade no Concello de Poio. Nos traemos este asunto ao pleno con un propósito moi claro. O sea, o propósito é que a moción sexa aprobada, pero, sobre todo, que os acordos que se adopten aquí, pois que se executen. Nos tratamos nesta moción non de obras nin de edificios, senón das persoas. A intención que temos é mellorar a calidade de vida para os veciños e as veciñas e facer tamén un concello máis integrador e máis accesible para todas as persoas. Neste senso, Poio non parte de cero. Nos anteriores mandatos foron moitas as actuacións que se realizaron tanto no espazo público como nos edificios municipais. En moitos deles se dotou de rampas, ascensores, baños para persoas con problemas, dificultades de mobilidade, e iso se fixo dende todas e cada unha das áreas. Foi unha necesidade que entendemos que é unha obriga, porque a normativa, vostedes sábeno perfectamente, a normativa garantiza a todas as persoas o dereito a acceder aos instalacións, aos edificios municipais, pero tamén o fixemos porque entendíamos que do que se trata é de necesidades reais dos nosos veciños e veciñas. Polo tanto, pois eliminar todo tipo de barreiras de acceso, eliminar as barreiras arquitectónicas, o que fai é abrirlle a veciñanza unha porta que está pechada. Quedaron do anterior mandato dous proxectos pendentes, un deles no local, no edificio municipal, o que era a antiga Escola Infantil de Combarro, coa instalación dun ascensor que non só melloraría o acceso ao andar superior. Ese edificio conta con 4 aulas, 2 delas están nunha primeira planta, co cal sen posibilidades de acceso, actualmente ten unhas escaleiras. Ese local na actualidade está infrautilizado. E, ademais, viría a resolver toda a situación na que se atopa o patio dianteiro, que está nunhas condicións moi mellorables. Para aí, no ano 2023, había unha partida orzamentaria e había tamén realizado un proxecto técnico, co cal lle quedou quedou no caixón por falta de tempo, polo cambio de goberno, pero estaba encamiñado. E a outra delas era o Casal de Ferreirós, e outro dos edificios municipais onde se celebran moitos eventos, cerimonias, actos, etc., na sala de arriba, e actualmente tamén conta con escaleiras, e había un estudo para a realización dunha rampa exterior que permitiría que calquera persoa pudera acceder a esa sala. E, ademais, o que temos que pensar é que estas obras de accesibilidade non son para outros. Calquera persoa, en un momento determinado, pode ter unha dificultade e unha necesidade especial de accesibilidade, por unha enfermidade, por unha circunstancia eventual, un accidente, ou por algo que nos vai acabar pasando a todos, se non nos está pasando xa, que é a idade. En eso é no que temos que pensar. Ademais de que, como decía, é unha obriga a que as institucións lles obriga a normativa vixente. Calquera edificio, instalación da administración pública ten que ter facilidades de acceso para todos os veciños e veciñas. Aí están os 3 acordos que lle propoñemos, que o Concello de Poio, que o Goberno local cumpra coa normativa e tomen medidas para garantir a accesibilidade universal a todas as instalacións municipais. Un segundo punto, resolver as carencias de maneira inmediata da Escola do Campo e Ferreirós, cuns prazos determinados de execución destas obras.
E o terceiro punto, retomar a mellora da accesibilidade no espazo público, pois con itinerarios seguros, con beirarrúas accesibles e con dotando prazas de estacionamento para persoas con mobilidade reducida. A accesibilidade é un dereito recoñecido e, ademais, pois, como decía, é unha necesidade social. Temos que pensar na comodidade, na accesibilidade dos veciños e temos que pensar en que Poio ten que ser un concello máis integrador, máis cómodo e máis aberto a todos e a todas. Ten a palabra a portavoz do BNG. Bueno, nos imos votar a favor de esta moción porque, bueno, partillamos cada un dos acordos que se recolle na mesma e, bueno, e ademais creemos que, bueno, que son principios fundamentais, ten que ser un criterio que se debería, criterio de accesibilidade é un criterio que ten que ser universal e que temos que ter en conta, obviamente, en todos os proxectos que se leven a cabo. E creo que debería de ser unha moción pois que recibirá o respaldo da corporación, porque creo que camiñar de cara a unha mellora da accesibilidade pois é o camiño que temos que ter dende as administracións públicas. Por outro lado, ao fío da moción, fíxome lembrar, así a modo de anécdota, que fai xa 2 ou 3, bueno, igual xa fai 4 anos, lembro cando estábamos facendo modificacións nas plazas de mobilidade reducida, precisamente para adaptar as plazas de mobilidade reducida á normativa actual, que, bueno, pois antiguamente executábanse esas plazas e non estaban adaptadas. E cando estábamos adaptándoas, estaban ademais en proceso de obras, eu lembro a concelleira Rocío Cochón, que foi ali a quitar unha foto porque estaba moi preocupada coa execución que estábamos facendo nas plazas de mobilidade reducida. Entón, ela estaba preocupada e nós estábamos facendo unha execución das prazas para melloralas e adaptalas á normativa. Entón, toda esa preocupación como que se desvaneceu, porque, primeiro, deixaron de executarse todas as plazas que estaban, porque ademais se iniciara un proxecto de poder transformar todas esas plazas que se parou, que se deixou de facer, co cal a preocupación que tiña a concelleira pois debeu de ser pola aquel entón, agora xa non a debe de ter, e ademais aquí xa denunciamos prazas que se construíron ou que se executaron sen cumplir coa normativa, e ademais non solamente o denunciamos nós, senón que tamén o denunciaron aquelas persoas que teñen que usalas e ademais ven como que non cumplen coa normativa. Digo porque naquel momento parecía que era unha preocupación que poñían en alerta e agora que poden executar ou transformar as plazas que teñen, nin as transforman, nin as executan e ademais as que fan, pois as fan sin cumplir a normativa. Simplemente o quería engadir a modo de anécdota, máis nada. Sí, ten a palabra portavoz. Boa tarde a todos e a todas. En relación a esta moción que presenta o Partido Socialista, pois a verdade é que estamos unha vez máis, bueno, que neste caso non é o señor Agís, é a señora Díaz, pero que ten que, bueno, desenvolver un papelón. Esa é a realidade, non? E de feito é un papelón, pois, por partida doble, non? Porque hoxe trae aquí 2 mocións. Eu non quero facerlle spoilers, non? Pero é evidente que teñen o mesmo problema nas dúas. É dicir, vostedes xa saben perfectamente o que lles vou a dicir, perfectamente. Non teñen vostedes legitimidade nin credibilidade para traer esta moción, porque yo teño que repetir, xa sei que o están agardando, pero yo teño que repetir, tiveron vostedes prácticamente 30 anos para demostrar e para facer e non fixeron. E queren que o que deixaron sin facer durante 30 anos o teñamos feito nós xa, en 2 anos e pico. E iso, sinto moitísimo, pero non llo compra ninguén, non llo compra ninguén. Fíxense vostedes,
encabezan a súa moción así: a accesibilidade universal constitúe un dereito fundamental da cidadanía e unha obriga inexcusable das administracións públicas. Enlazan coa normativa, unha lei do 2014 e un Real Decreto Legislativo do 2013. 2014 e 2013. E nós estamos traballando, e voulles dar exemplos, sí, para garantir ese dereito, pero miren unha cousa, ese dereito xa existía cando gobernaban vostedes, e non o fixeron, e a obriga era a mesma, vale? Eses dereitos, esas obrigas, vostedes non as cumpriron, e queren que nos o teñamos todo solucionado, todo, neste tempo dende que chegamos, non? E claro, vostedes nesta moción, pois nada, poñen aí 4 exemplos de actuación que fixeron vostedes en case 30 anos. E eu lle podo poñer 4, 5 ou máis das actuacións de accesibilidade que fixemos nós, pero claro, en 2 anos, dende que chegamos a este goberno, que realmente a designación das concellarías foi en xullo de 2023. Pois sí, estamos mellorando a accesibilidade, claro, certamente que estamos mellorando a accesibilidade con actuacións en distintas fases, unhas rematadas, outras en execucións, outras en redacción, dende a humanización da Barca, efectivamente, as beirarrúas de Campelo, a humanización de Casalvito, a senda de Chancelas, Raxó, a mesma escola do campo que teñen aquí de exemplo na moción, que vostedes falan dun ascensor, pero que nos empezamos actuando na parte exterior, que onde están producíndose problemas de accesibilidade e caídas das nosas veciñas e veciños, de como teñen ali, tiñan vostedes ali o sistema de acceso ao Casal de Ferreiros, non? Perdón, a Escola do Campo. E falan do Casal de Ferreiros, que anda que non tiveron vostedes anos, para traballar na accesibilidade no Casal de Ferreiros, anda que non tiveron anos. E, por certo, non din nada na súa moción do Pazo Besada, que cando vostedes gobernaban lle pedimos nos, absolutamente de todo, dende a accesibilidade, hasta a poñer en uso, non? E o que fixeron, realmente sí, que a accesibilidade, pero cargaron dende o minuto 1, e poñer unha rede no chan, que por certo, que dubido que tivera permiso de patrimonio, non, eso por descontado, e que é unha trampa, é todo o contrario á accesibilidade desa actuación, non? De eso sí que tivemos queixas. E tamén meten na moción unha referencia que xa quedaba feito e presupostado, como dicía, o ascensor da Escola do Campo. Pois voulle refrescar a memoria, revisando a documentación, pediron vostedes en abril de 2021 un crédito de 2,7 millóns de euros, daquela, por certo, non tiñan problemas cos créditos, e recordo que o portavoz, o voceiro do seu goberno, dicía que o que non contrataba un crédito era tonto do bote. Agora o discurso, non se lembran, pero ben. Entón, ese crédito que pediron vostedes en abril do 21 era para estas finalidades específicas: mellora da accesibilidade do Casal de Ferreiros e a Escola do Campo. Pois ben, dous anos despois desa actuación, pois nada, nin Casal, nin Escola do Campo. Eso sí, o señor Argís, ali un mes antes das eleccións, retirou no de Patrimonio, da Comisión de Patrimonio, porque a responsable de Patrimonio, a técnico de Patrimonio, dixo que era absolutamente inviable, entón que non podía ser. E así, nese punto estamos. Gracias. Moi ben. Ten o segundo turno a portavoz do Partido Socialista. Sí. Imos ver. O papelón, Rocío, as miñas desculpas, pero o papelón o que estades facendo vos agora mesmo. Quer dicir, sodes perfectamente conscientes das necesidades reais da veciñanza. Ti mesma acabas de decir que no patio están caendo os usuarios e, sin embargo, traes aquí unha réplica que, polo que se ve, pois está preparada antes de saber cal vai a ser o debate, porque está máis enfocada en buscar desculpas e excusas que en poñerse a falar do que son necesidades reais dos veciños e veciñas, porque este é o goberno local que temos, un goberno que, en lugar de tomar decisións e resolver os problemas do municipio,
pois ocupa o seu tempo en buscar excusas e, sobre todo, culpas. Vindes agora falando que non o ides a facer porque nós en 30 anos non o fixemos. Quer dicir, nós en 30 anos, nós non, os anteriores mandatos, que según din, porque para medir o tempo teñen unhas dimensións un pouco especiais, cando se fala de anteriores mandatos é máis de 30 anos, e para asumir responsabilidades e exercer o cargo que actualmente ocupan, non son nin 3 anos, cando collín a concellería xa era andado non sei que mes. Imos ver, aos veciños o que lles preocupa realmente é que chegan ás portas de un edificio municipal e atópana pechada para eles, pois porque non entran se utilizan unha cadeira de rodas, porque non poden acceder se van co carro do neno ou da nena, ou porque van con muletas. Iso é o que lle importa a un veciño. Nos últimos mandatos se realizaron moitísimas. Non sei se me chega o minuto que me queda para relatarllas. Se puxeron edificios en moitos dos edificios municipais. Se habilitaron rampas, ascensores nos edificios municipais, perdón. Se habilitaron rampas, se crearon, como xa se dixo, moitas prazas para persoas con dificultades para estacionar. E todas elas, ademais, llevou a recordar, por si se lle esqueceu, todas elas foron buscando o financiamento e conseguindo subvencións para programas de accesibilidade, cousa que o actual goberno, no tempo que leva, que para vostedes é moi pouco, a alguén igual se lle pode estar facendo longo a raíz das necesidades que sigue habendo no municipio e das outras que se foron creando dende que chegaron vostedes no 2003, non fixeron ninguna, nin a primeira medida para mellorar a accesibilidade e para mellorar a calidade de vida dos nosos veciños e veciñas. No último mandato, unha das últimas medidas que se fixo foi dotar de accesibilidade o local municipal que temos en Tarrío, que era a antiga Escola de Tarrío, que se fixo un acceso exterior para permitir que se pudera disfrutar dese xardín e da integración que se fixo coa Ruta dos Muiños, ademais de darlle baños accesibles para as moitas persoas que utilizan ese espazo. E ese é o último dos exemplos, como outros moitos. Eu confío que, a pesar de facer unha intervención chea de culpas e recriminacións, en lugar de mirar o cargo que está ocupando actualmente e tomar medidas, acabe votando a favor desta moción. Ten a palabra a portavoz do BNG. Si podemos, como todas son mocións, sobre todo que se traen por urxencia e demais, intentar os tempos. Por favor. Sí, no, totalmente. Cantos minutos teño? Tes agora, 2 minutos. 3. Vaime sobrar un. Bueno, a respecto do que, bueno, ao fío da moción, hai unha cuestión, bueno, vou a ir por unha cuestión simple. Eu creo que durante todos estes anos se fixeron importantes proxectos para mellorar a accesibilidade, bueno, pois tanto nos edificios públicos como no espazo público, pero vostedes que levan 3 anos, hai unha cuestión concreta que seguramente que, bueno, poderán contestar, que cantas prazas de mobilidade reducida se adaptaron dende que vostedes están aquí. Non sei se poden facilitar ese dato. E tamén é importante saber se todas esas prazas de mobilidade reducida ou todas esas accións que vostedes están tomando están escoitando tamén a Asociación Amizade, que era unha asociación coa que nos mantiñamos un importante contacto, bueno, pois para ir da man e mellorar en todas aquelas cuestións que considerábamos que iban a mellorar bueno, pois a calidade de vida de todas as persoas que teñen limitacións para poder acceder aos espazos públicos. É o fío de, como está defendendo a moción Rocío,
fun para atrás e fun a buscar aquela nota de prensa, porque veume así, pero dixen eu, que era a queixa que tiña Rocío? Bueno, pois a queixa que tiña Rocío de cando nos estábamos executando era que ela decía que Rocío Cochón denuncia problemas de accesibilidade nunhas das prazas que se están executando porque non cumplía a normativa. Ela decía que presentaban deficiencias, estábanse executando as prazas precisamente para facer cumplir a normativa. Esta era a denuncia que vostede facía cando estaba na oposición, pero que, ademais, esas prazas que se modificaron, que modificáronse Valiña, Benino Esperón, Antelo Mariño, Rosalía de Castro, Campelo, Porteliña, e poderíamos decir máis, precisamente se fixeron consensuadas con esta asociación e cumplindo precisamente esa adaptación e esa transformación para que poideran cumplir. E vostede, cando estaba na oposición, queixábase de que non cumplían. E agora que está gobernando, eu pregúntolle, cantas plazas se adaptaron á nova normativa? Porque as plazas, unhas plazas que vostedes fixeron na zona da Barca, que aquí denunciamos varias veces na Comisión de Urbanismo, non se adaptaban á normativa e que ni sequera tiñan o espazo para a traseira de poder aparcar. E aquí se nos acabou dicindo que, bueno, que estaba a praza, que a ver si viña e se facía un novo proxecto. Bueno, non se daba unha resposta coherente á pregunta de por que se tiña executada esa praza, por poñer un exemplo, que ademais non cumplía coa normativa nin cumplía cos espazos. Entonces, unha cuestión concreta, xa non lle falo de grandes proxectos porque levan 3 anos gobernando. Unha cuestión concreta, ao simple, o día a día, cantas prazas das actuais modificaron a nova normativa? Non vou dicir máis que cumple o tempo, foi decir yo. Bueno, sí. Non pasa nada. Rocío. Sí. No vai a dar tempo. No me vai a dar tempo. No me vai a dar tempo. Bueno, o máis rápido que podo. Vale. Do proxecto de Tarrío que falaba a señora Gis, a señora Díaz, perdón. Bueno, que me digan que foi por accesibilidade, iso non yo cree ningún veciño de Samieira. Vai ser mellor que non lle pregunten en Samieira sobre o proxecto de Tarrío, verdad? Eu digolle que mellor caladiños. Ben, en relación a asociación Amizade, pois sí, certamente esas denuncias da que falaba a señora Caldas, pois precisamente foron motivadas por un membro, un usuario, un socio, que denunciaba que estaban mal feitas, polo tanto, claro que tiñamos que dar voz. Estamos pendentes de realizar unha visita precisamente ao Pazo Besada co presidente da Fundación, da Asociación Amizade, é dicir, enumeraba a señora Caldas o número de prazas creadas, pois mire, así a bote pronto escoitando, pois son as mesmas máis ou menos que creamos nós, pero en 2 anos, vale? Entón, quero dicirlle, o falar non ten cancelas, esa é a verdade. Como lles digo, teño dito moitas veces, nós temos unha dobre tarefa, facer o que nos comprometemos no noso programa electoral, arranxar todo o que vostedes deixaron mal e rematar todo o que non fixeron vostedes en case 30 anos, en 28 para ser exactos. E o estamos facendo e os veciños están vendo o cambio. Estamos aproveitando os recursos todas as horas do día, o que faga falta. E grazas á nosa forma de traballar, pois os veciños están vendo que Poio avanza. É un orgullo que un de cada 2 veciños confíe en nós. Pero que estou vendo tamén que vostedes confían en nós. Teñen unha confianza en nós, pero é que claro, é que está xustificada, porque se estamos facendo o que vostedes non quixeron ou non souberon, pero eso sí, estamos facendo paso a paso, esa é a realidade. Que nos dera ter unha varita mágica e facer así, e tachán, e xa está todo feito, todo listo, todo solucionado, pero claro, non é así. Pero eu lles propoño, tanto a vostedes como a veciñanza, un exercicio. Vamos a ver, pensen en que fixo o bipartito, o tripartito, e divídano polos case 30 anos que estiveron, non? 28. E agora collan todo o que estaban facendo este goberno municipal, o que está avanzando o Poio, os investimentos, as melloras, e o mesmo, divídano en 2 anos e pouco, e
aí teñen a solución, que Poio está avanzando en obras, incluídas as obras de accesibilidade, sí, pero tamén en cultura, en deporte, en promoción económica e emprego, en benestar social, en apoio á mocidade, gracias aos nosos compañeiros, en rebaixas de impostos, en facilidade para vivir, para investir, para traballar, en investimentos propios e tamén colaborando con outras administracións. Fagan a conta. Un ano deste goberno vale por 4, 5, 6 do goberno bipartito, tripartito, o goberno dos 3 alcaldes, recorden. E teñan por seguro que imos seguir mellorando en accesibilidade, en mobilidade e nos dereitos dos veciños. O que vostedes non fixeron, farémolo nós. E moito máis, non se preocupen. Gracias. Ben, pechamos. Sí, bueno, a mí preocúpame, e a moitos veciños tamén lle preocupa. Non teña dúbida que falei e falamos cos veciños e veciñas de Samieira antes de facer a obra, durante e despois tamén, e seguimos falando con eles. E ali había moitas dificultades porque había xogos no que era o antigo patio da escola e non se podía baixar cos netos ou coas netas a disfrutar deles porque non se podía acceder polas escaleiras. Bueno, vemos que o problema non é técnico nin de presuposto, aquí o problema é político. Eu voulles a pedir, antes de votar, porque aínda non sabemos o que van a votar, que non sigan instalados nesa busca da confrontación constante cando o que estamos pedindo é garantir dereitos á nosa veciñanza. Vou a pedir que non se neguen a mellorar a calidade de vida dos veciños. Mire, a Casa Consistorial, o Palacete de Besada, a Casa Rosada, ao Centro de Formación da Reiboa, o Xaime Illa, o que falábamos da Escola de Tarrío, que son innumerables. A Biblioteca de Besada, a Biblioteca de Campelo, que tamén recentemente no 2023 se dotou de ascensor. Había unha planificación e había unha folla de ruta planificada. O que lle estamos pedindo nesta moción non é nada novo, é que se lle dea continuidade a esta planificación e a este compromiso que había do goberno dende un compromiso transversal dende todas e cada unha das áreas en, primeiro, cumprir coa legalidade e, segundo, darlle os dereitos aos que teñen dereito, se se pode decir así, aos nosos veciños. Sigo insistindo, queremos que voten a favor porque queremos aprobar a moción, pero, sobre todo, queremos que esas obras se executen. As dúas en concreto que pedimos nesta proposta, a Escola do Campo de Combarro e máis o Casal de Ferreirós, e que se continúe con esa planificación e con esa folla de ruta de que todos os edificios municipais sexan accesibles. Ben, eu, antes da votación, quero aclarar dúas cousas. Se chegou a afirmar que para a Escola do Campo existía proxecto e existía partida. Eu quero aclarar que primeiro o proxecto foi retirado da comisión un mes antes, foi presentado na Comisión de Patrimonio. Por favor, eu escoitei de todo, pero se non lle importa. Ben, logo, un proxecto que se truxo, donde o propio técnico de patrimonio, en este caso a técnica, perdón, dixo que non entendía moitas das cousas, que non eran compatibles, que pedía pois unha especie de infografía para mostrar o que realmente se quería facer ali, e foi retirado. E tamén aclarar que non existía partida presupuestaria. Se pediu un préstamo de 2.700.000 euros, había unha reserva de 75.000 euros xenérica, que era contemplar para a Biblioteca de Campelo, e para, en este caso, Ferreirós e para a Escuela do Campo en Combarro. Eses 75.000 euros foron totalmente xa executados en Campelo, logo quere decir que se gastaron os 75.000 euros, así que non quedaba desa partida nada para as outras actuacións. Eso é a realidade. E a partir de aí, nós lle agradecemos que traian a moción, porque esta moción non ven por casualidades aquí, esta moción ven porque o concelleiro de Combarro, Tucho Muñoz, e o Concello de Patrimonio, leva traballando casi un ano man a man, e o ven ali todos os veciños, e é notorio, e algún yo comentaría, e nos estamos traballando incluso
a ver cal é a posibilidade, xa se fixeron dúas comprobacións con pedra distinta para correxir aquelo que vostedes puxeron ali, unha tarima de madeira que primeiro era toda, despois a quitaron, despois botaron unha pedra de canto rodado de calquer maneira ali, e o que está buscando, e eu lle agradezo o seu traballo, e por eso se ven aquí esta moción, non é casualidade, porque saben que nós efectivamente non vamos a vir un mes antes das eleccións a traer un proxecto, senón o que se está traballando é, quero agradecer tamén aos técnicos da casa, porque tamén están traballando en conxunto con este proxecto, non de agora, sino que se pode comprobar como se leva máis dun ano con este tema. Primeiro se falou dunha medida dunha pedra, esa pedra non pode ser, ten que ser con maior, en este caso, ten que ser máis grande o tipo de pedra que se utilice, e nos parece moi ben, decir, saben que sí que nós o vamos a facer, saben que levamos traballando, sabes que estamos traballando de man a man con patrimonio, e por eso se trae esta moción. Logo, por que non vamos a votar a favor desta moción? Porque é unha moción que realmente é demagoxia. Moi ben, votamos. Votos a favor? Votos en contra? Moi ben. O punto 7, expediente 453/2026, moción do PSDG-PSOE para poñer fin ao abandono do espazo público e posta en marcha das brigadas municipais do Concello de Poio. Sí, ratificamos igual, se os parece. Sí, creo que estamos todos de acordo, Sí. non? Sí. Vale. Vale. Ten a palabra o portavoz do Partido Socialista. Bueno, depois da rataíla de mentiras do señor alcalde, di que non hai proxecto, di que foi a patrimonio e que se retirou de patrimonio. En fin, é dicir, non se poden decir máis mentiras en tan pouco tempo, é verdadeiramente increíble. Bueno, Que están recollidas nun acta. Sí, sí, vayamos ao asunto. Que en patrimonio poñen os seccións e se corrixen, claro, hombre, claro, pero eso é patrimonio. Pero negar Non que se hai un enfaden, proxecto... a ver, señor Gregorio, Déxeme chegou xa falar. vostede, Estou chegou no meu xa turno o de enfado. palabra. A ver, sí, pero son o presidente Señor, desta corporación. Pero Pídeme unha cousa. no meu turno usted non me Aquí interrumpe. hubo debate, Sexa o presidente ou que hubo, sexa. en este caso, Ve, diálogo, e non está pasou correndo o nada. tempo. Non se preocupe que eu vou dar máis. O único que lle pido é que non empeces a enfadado. É dicir, póñase tranquilo, explique o que queira explicar, argumente, pero non empeces a con ese fervor aí todo. Decir, tranquilo, non fai Veña. falta crispación, non trae a crispación. A súa compañeira Silvia foi ao debate, ela, os seus argumentos non se enfadou, non pasou nada. A portavoz do BNG, os seus argumentos non pasou nada. Tranquilo, reláxese. Vamos adiante. Moito, sí. Estou moi enfadado. Señor alcalde, espero que non me volva a interrumpir. Estou no meu turno de palabra. Vamos a ver. Insisto, dixo moitas mentiras. E hai un render no propio proxecto do que era a actuación. E se cambian a actuación, se equivocan. Vamos ao asunto. Mantemento das brigadas municipais. Hai un problema neste concello evidente, que é abandono do espazo público. Beirarúas levantadas, baches eternos, sinalización deteriorada, vallas que hai ciscadas polo concello sin que nadie retire, mobiliario urbano abandonado e problemas recurrentes de iluminación, saneamento. Bueno, evidente que non fai falta un informe técnico, todo o mundo o ve. É unha das grandes reivindicacións da veciñanza. E a pregunta é clara, como chegamos a esta situación? Bueno, pois chegamos a esta situación porque non se prevé no orzamento partidas, así como denunciamos sistemáticamente que non hai partidas para mantenimiento no orzamento, hai un absoluto falta de dirección e de control, non hai, as brigadas non están operando no concello, non hai planificación, non hai nadie ao mando, existía unha planificación sobre en función dos diferentes períodos, en función de as necesidades que surxen, pois no inverno hai que limpar as tajeas, hai unha serie de demandas que son evidentes, e en base a eso había unha planificación que se abandonou por completo. A degradación do espazo público é evidente, todos os veciños o poden ver, non estamos descubrindo nada novo, é unha das maiores reivindicacións que hai sobre este concello. É evidente que o espazo público 3 anos despois está completamente degradado. Isto non se trata dunha falta de recursos, se trata dunha falta de prioridade. Non se coida o día a día, non se atende o día a día. Hai cartos para festas, hai cartos para eventos, hai cartos para propaganda, pero non hai cartos para conservar aquilo que temos.
que é unha das obrigas fundamentais desta corporación, manter o que hai. Non hai partidas suficientes, insisto, a propia intervención o pon sempre de manifesto nos informes. No orzamento non se prevén partidas para mantenimiento. E digo máis, é unha decisión claramente política, é unha decisión que ten consecuencias no día a día dos veciños. Suciedade, abandono, problemas porque as beirarrúas están levantadas, nunca o Concello estuvo nunha situación tan lamentable. Isto de unha farola que non funciona, un bache que non se arranxa, un banco día tras día, supón unha degradación absoluta do noso municipio. En mandatos anteriores, as brigadas municipais eran unha ferramenta moi útil. Había planificación e hoxe non existe planificación técnica de ningún tipo. Non existe calendario anual, non existe un programa de actuacións, non existe unha política de mantenimiento preventivo dun mínimo de prevención. As brigadas se utilizan para montaxes efímeros, para festas, para cousas, para eventos, que eso si hai moito, para papadelas, nos actos que organizan sistemáticamente, pero o que as brigadas, esa función que tiñan de conservación, de pequenas obras, de mantenimiento, se olvidaron completamente. E isto non é culpa dos traballadores, é unha responsabilidade política de abandonar esas brigadas, de non ter dirección con respecto ás brigadas, de non ter contratado a xente suficiente para que as brigadas operen no noso municipio. E son consecuencias, isto ten consecuencias de caídas, problemas de accesibilidade, unha imaxe lamentable do noso municipio, unha imaxe de calidade urbana lamentable e un custo para o futuro. É dicir, estamos generando problemas de cara ao futuro. Si seguimos así, cando acabe o seu mandato, señor alcalde, teremos apoio completamente destrozado. E recuperar ese deterioro abandonado, ese abandono durante 4 anos, vai a costar moito recuperalo. Esta moción o que pretende precisamente a posta en marcha destas brigadas é que o Concello atenda a estas necesidades. Continúo no seguinte turno. O do 30 non era por os segundos, era que íbamos a tardar 30 anos en recuperar o Concello. Portavoz do BNG. Ben, bueno, a verdade que chama a atención porque estamos falando, ademais, se está discutindo unha moción que ten que ver co medio ambiente, con obras, e, bueno, vexo os concelleiros que eu creo que deben de estar controlando o tempo das nosas intervencións porque non nos vexo nada atentos ao que aquí se está falando. Entonces, bueno, creo que, aparte de controlar vostede, igual tamén están controlando eles un pouco o tempo. Mire, só unha cousa, non quererá vostede controlar o que poidan facer cada un deles? Tendrán a libertad de poder facer, de reírse, sonreír, ou tamén... Por suposto. Vale. Por suposto. Eu simplemente, eu non estou... No, simplemente pensei, pero non, mire, vou decir unha cousa. Vostede lle decía ao portavoz do Partido Socialista que parecía que estaba enfadado. Eu dígolle, vostedes que lle diga tamén aos seus concelleiros por quen están tan enfadados, porque eu non estou dicindo nada. É dicir, non teñen por que enfadarse, eu non estou dicindo nada, simplemente dígolle que me chamou a atención que estivesen despistados cando son cuestións foi unha frase desafortunada, Marga, non pasa nada. Entonces, bueno, creo que non se van a ter en conta. Mira, son tan boas persoas que non se van a ter en conta. Non, se sigue, me parece moi ben, siguen o deles. Bueno, unha cuestión. Con respecto a esta moción, o primeiro que teño que decir é que estamos de acordo, como non pode ser de outra maneira, ademais é unha cuestión que nos xa vimos tamén advertindo en comisións que son as deficiencias que detectamos nos diferentes espazos públicos. Pero hai unha cuestión que vostede dixo na intervención da liquidación que me chamou a atención e que agora recollo ao fío tamén desta moción, que vostede dixo que neste último ano, ou que neste mandato, que nunca tanto se invertira nos espazos públicos. Entonces, a miña pregunta é, se nunca tanto se invertiu nos espazos públicos e a realidade é que nos atopamos con unha degradación dos espazos públicos, entón que está pasando?
Que chegou 60 días. Entón, que está pasando? Non? Porque vostede di que hai máis orzamentos e o que a realidade que contemplamos é que hai unha degradación do espazo público. Entón, o que está fallando entón é a xestión de eses recursos para que poidan impactar no espacio público. Mire, hai zonas que actualmente Ruta dos Muiños de Samieira, Senda de Campelo, petroglifos da Caeira, lavadeiros, parques. Poderíamos traer aquí moitas fotos do abandono que está sufrindo o espazo público. Entón, é unha cuestión que levamos demandando, é unha cuestión que traemos aquí e, ademais, que os veciños observan no día a día, que é unha realidade. Entón, se vostede di que está invertindo máis recursos, entonces algo se está facendo mal cando eses recursos económicos non están reflectindo no espazo público. Nos creo que sería interesante que vostedes tamén votaran a favor desta moción e non facer un corta e pega do que pasaba na oposición, que decía que, bueno, que esa moción era demagoxia e como era demagoxia non se podía votar. Entonces, cando vostede estaba na oposición, as mocións que se presentaban aquí eran demagoxia. Agora, claro, agora que vostede está no goberno, aquí se traen propostas, se traen moción e resulta que, claro, agora o que di que son demagoxia son vostedes. Solo como recomendación. Entón, gasta moito tempo en falar de min. Pero bueno, claro, teño que falar de vostede porque ao final vostede é o que leva prácticamente todo tamén, entonces teño que falar con vostede, o presidente da corporación e nos representa a todos, pero bueno, se quere falo con algún dos concelleiros. Non digo que si ten algún proxecto para defender o seu proxecto que fale, que me parece ben. Bueno, pero ahora aquí non, quero dicir, estamos falando dunha moción, pero se hai que traer un proxecto, pois cando toque traer o proxecto se levará onde hai xa que levalo, pero ahora aquí estamos falando da moción. O noso voto a favor bueno, é solicitar tamén pois que sería bo que toda a corporación pois tivera un acordo unánime de cara a aprobar esta moción. Que iso? Ben, boa tarde de novo. Se antes lle dixen que tiñan un papelón, con esta moción, isto xa é de Óscar. Dígolle o mesmo que na moción anterior, pero multiplicado por, non sei, por 10, por 100, por lo que queiran. Vir aquí, despois de case 30 anos de goberno, a falar de deterioro alarmante do espazo público, dun abandono generalizado, nas beirarrúas, no pavimento, na sinalización, no abastecemento, a hecatombe, madre mía. Pero vamos a ver, isto todo... Cando empezou este abandono, este deterioro? En maio de 2023? É que, despois de estar vostedes gobernando case 30 anos, deixando o Concello como o deixaron, e saindo do goberno como o saíron, castigados pola súa mala xestión, e vostede, señora Gis, era concelleiro de urbanismo, e o seu compañeiro de obras. Vostede cree que os veciños non saben como estaba apoio hai 2 anos, e como está agora? Pensa que os veciños non saben como estaba, por exemplo, o camiño da costa? Miren como estaba, ves? Ben, case 15 anos pedindo, pois o mantemento. Pois así está ahora, luce esplendoroso. Dende logo. E o camiño é en Pollo de Arriba, é que nos aburrimos, o alcalde, aburrímonos de visitar Pollo de Arriba, o cementerio ali, ao camiño do cementerio San Salvador. Pero é que xa perdemos a conta, pois espléndido. Esa é a realidade. E así podemos seguir, no Xubiño, no Esperón, así estaba. E así o temos nós. En definitiva, que eu sei que queren que sexamos máis rápidos aínda, para facer o que vostedes non fixeron en case 30 anos, señores. E que, ademais, parece que vostedes non viven en Poio, parece que non viven aquí. Vamos a ver, falan vostedes de desbroces e resulta que este ano adicamos 600.000 euros, 250.000 euros máis que o ano anterior, a limpar os camiños. Esa é a realidade. E, ademais, deses 600.000 euros, no orzamento deste ano vai
máis de 1 millón de euros para mantementos, renovación, conservación das vías e dos camiños. Falan de mobiliario urbano, pois vimos de acabar de dotar 25 bancos hostibles en todo o concello. Falan de espazo público deteriorado. Bueno, isto xa é o colmo da moción, o que hai que oír. Vamos a ver, vostedes gastaron 50.000 euros nunhas placas que non sei se poden ver vostedes, perdón, é que como non se ve nada, porque estas son as placas, isto, ves? Da igual, é que as miñas son verdes, as da que están aí abaixo. E xa ven vostedes, é unha calidade excepcional, ben, pois nada, 50.000 euros na sinalética de todo o pollo, que vamos a sustituir todo o pollo por, dado que temos estas placas borradas, vamos a sustituir todo o pollo cunha sinalética, pois bueno, pois que se lea de calidade. É o que tivemos que facer, encargar placas novas para todo o pollo. Bueno, tamén falan de iluminación, verdad? E deixaron obras a medias a sair do goberno. Atención, sen partida para a iluminación. Rúa do Adro, non existía partida para a iluminación, pero o colmo da iluminación é cando o señor Agís presumía de que ia cambiar 2.000 e pico luminarias LED para todo o pollo. Pero claro, en vez de actuar tamén na instalación eléctrica, nos cadros de luz, solamente puxeron luminarias novas hipersensibles, pero deixaron os cables de hai 40 anos, eso non era interesante, que va? Entón, que pasa? Que os veciños non deixan de chamar a este concello, dicindo, non teñen luz. Por qué? Porque son hipersensibles as luminarias. Silencio, por favor. Entón, que pasa? Que claro, está apoio a escuras pola hipersensibilidade da luz LED, pero en cambio, se houvesen destinado unha partida a cambiar os cadros de luz, o cableado, pois isto non sucedería e os veciños non terían que estar chamando o concello porque non hai luz, están completamente a escuras. Din agora que co PP hai problemas coa rede de abastecemento e saneamento, pero vamos a ver, home, que en case 30 anos sen poñer agua en saneamento en Vilariño, en Fraga Moreira, é que vai a ser culpa do PP? Vamos a ver, as roturas continuas da rede de suministro na Caeira, na Seara, pero vamos a ver, cos tres alcaldes, eso tamén era culpa do PP. En resumo, isto é o resumo das súas luces, ou máis ben da falta dela, señora Gis. Disculpe que yo diga, esta é a realidade que vivimos co seu goberno e que vivimos agora. Grazas. Moi ben. Ten a palabra o portavoz do BNG. Perdón, do Partido Socialista. Os LED non son hipersensibles. A que é hipersensible vostedes, señora Cochón. Vostedes consiguen unha inversión de fondos europeos, cosa que son incapaces vostedes, de 1 millón de euros para cambiar luminarias LED, que supón un aforro brutal no consumo, e vostedes se queixan. Se lera un pouquiño, sabría que os fondos europeos non financian o cable, financian a iluminación. Pero o problema da situación que hai non é porque se cambiaran as luminarias, que son moito máis estables e demandan moita menos enerxía que as anteriores. O problema é que non atenden aos problemas que hai, non atenden, non demandan as emerxencias. É un problema grave. Pero non estamos facendo unha crítica, estamos traendo solucións, porque o cuidado do pequeno, o cuidado do día a día é importante. E a vostedes lle dá igual. E que digan que Pollo non está abandonado, cousa que ve todo o mundo, que é máis que evidente, pois demostra esa burbulla na que vive. E precisamente un goberno municipal se mide por eso, pola atención do día a día, pola farola que non funciona, por ese bache que se repara, por o banco roto, que 25 bancos xa xustifica 25 bancos xustifica toda unha inversión en mellora do noso municipio. Pedimos un plan de choque, pedimos que se poñan as pilas, pedimos que teñan unha planificación, que organicen as brigadas que as teñen infrautilizadas, que determinen unha serie de partidas finalistas que permitan dedicarse ao mantenimiento.
Porque se seguimos así, vai acabar Pollo non en 30 anos, en 4 anos, reventado. Porque hai zonas do noso municipio que en solo 3 anos están completamente abandonadas. E non lle falo do que queda sin facer, lle falo do que quedou feito, que non atenden as demandas, que poñen un cono e o cono está aí 2 anos, que poñen unha valla e a valla está aí 20 anos. Esa é a realidade da súa xestión, que é cero, pero ve calquera. Se ustedes non o ven, o problema é máis grave. Por tanto, eu entendo que o mantenimiento e a conservación non dá titulares, non dá para sacar a foto, non permite cortar cintas, nin poñer pincho, ni copita, non permite eso. Pero é o importante dun goberno municipal, vale? E o que fai que o Concello funcione. E, desde logo, este Concello non funciona. E o ve calquera, non é unha apreciación que teñamos nós. É evidente. Por tanto, lle pedimos que actúen, que adopten medidas, porque non hai partidas orzamentarias, porque non atenden e non poñen as brigadas a facer a súa labor de conservación e mantenimiento, porque non hai unha política de conservación, porque non están atentos a cando falta luz. Hai zonas que estuveron un mes sin luz e 15 días sin luz e os veciños chamando e nin lle collen o teléfono. Vale? É unha demanda reiterada, é un abandono sistemático. Vale? Un abandono sistemático. E non en zonas tan remotas, en zonas claramente visibles. E vostedes ven aquí cunha placa de aluminio como si, evidentemente, e logo dar como argumento da conservación do Concello que asfaltou 4 calles, pois é a verdad que é moi pobre o seu bagaxe en 3 anos. E que se seguimos así o Concello vai acabar, señor alcalde, vai acabar que vai aparecer a cara oculta da luna. Ten a palabra a portavoz delegado. No, se rematara. Quenda? Esa fixera. Perdón, pensei que esa fixera a segunda intervención. Simplemente vou a manter o voto a favor do noso grupo. E como solicitei na miña primeira intervención, creo que é unha cuestión que todos defendemos e que tiñamos que aprobar de maneira unánime. Moi ben. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Sí. Señora Gis, o saneamento luce nas fotos. E a auga? Porque vostede non fixo nada, sabe? Sabe cal é a nosa política? Solucionar. E co novo contrato da auga, o que non fixeron vostedes para solucionar os problemas, este tipo de problemas, a rede de Pollo verá solución. E dígolle máis, o colmo desta moción, que antes non me dou tempo a acabar, é que nos piden que non haxa persoal municipal, que non haxa persoal do Concello apoiando os colectivos para os eventos. O que acaba de dicir agora, non? É dicir, vostedes propoñen que as asociacións, teño aquí pois preto de 10 páxinas de necesidades das asociacións coas que colabora o Concello de Pollo, pois de todos os actos que realizan, non? As súas necesidades anuais, non? De todos os colectivos. Entón, que, por exemplo, a Festa de Fátima, a Oktoberfest, a Festa dos Callos. Entón, vostede quere que lle digamos que a petición do Partido Socialista temos que deixar de axudaros porque vostedes consideran que o persoal municipal debe estar para outras cuestións. É todo así de despropósito. Esa é a súa moción. Eu non sei quen lle pudo escribir esta moción, non sei se foi o ChatGPT ou algún do Partido Socialista de Pontevedra ou Santiago, non sei. Quero dicir, dubido moito que alguén coñecedor de que vostedes estiveron aquí gobernando pois faga esta moción, porque son ganas de deixalos en evidencia, a verdade. De que deterioro nos fala? Vamos a ver, de que deterioro nos fala? Será o que deixaron vostedes, dende logo, porque que abandono entón se practicaba
cando gobernaban vostedes. Ningún, estaba todo impecable, impecable. Resulta que dende maio do 23 é a hecatombe. Poio ten 34 km cuadrados de superficie. Exactamente que metro cadrado deixaron vostedes ben? Esa sería a pregunta, señora Gis, esa sería a pregunta. Os veciños saben perfectamente que agora hai un goberno que se reúne con eles, que programa a pavimentación, o acondicionamento, que están, por exemplo, programadas na Bouza, no Muiño, en Arén, en Viñas, na Seara, na Rúa do Adro, na parte que deixaron castigada, non? É dicir, así que deixe de chover, xa nos poñeremos a traballar. E os veciños saben porque este alcalde se reúne con eles, explícallos, e eles o saben. Entón, que quere que lle votemos? Que quere que... Porque isto é un despropósito. Vostedes maltratan un concello durante case 30 anos, abandonaron todo o que é público, e sabe que lle digo? O mellor plan de choque é este goberno. O mellor plan de choque é este goberno municipal, que está arranxando que vostedes deixaron mal, e que pisa a rúa, e que fala cos veciños, que lle soluciona os problemas que vostedes deixaron en definitiva. Entendo que é unha posición moi difícil, porque o seu goberno foi castigado polos votantes, non? Esta moción, si, bueno, os feitos me remito, non? Esta moción, a anterior, todas as que vostedes podan defender, non as poden defender, porque o problema é que falan exactamente de unha consecuencia da súa mala xestión. Esa é a realidade, señora Gis. Ten a palabra o portavoz do Partido Socialista. Entón, claro, os colectivos solicitan, demandan que se fagan, que se lle bote unha man, como é lóxico. Antes tamén se o demandaban e tamén se lle botaba unha man. Entón, eso xustifica a parálise do mantenimento. Iso é o argumento da señora Cochón, que é fantástico. Claro, temos que atender as festas, entón non podemos atender ao mantenimento e á conservación do Concello. Un argumento terrible. É máis grave do que pensaba, porque vexo que non o ven, o que ve todo o pollo non o ve. E logo fai alusión, vostedes sempre están mirando para atrás. Este é un goberno que en vez de propoñer e mirar hacia adiante, sempre mira para atrás. Eu non fui un alcalde, eu non tuven o poder absoluto que teñen vostedes con maioría absoluta. Eu estaba nun goberno como concelleiro e, ademais, como un concelleiro dentro dun goberno de varios partidos, e cando acaba o mandato se verá que eu como concelleiro fixen máis que vostedes como goberno con maior absoluta. Cando chega o momento o veremos. E logo é lamentable que sean incapaces de analizar a realidade que está sofrindo o pollo. O absoluto abandono, as queixas sistemáticas, o que di a xente, o que vayas a donde vayas, a palabra absoluta, a palabra máis debatida é o absoluto abandono por parte deste goberno, deste alcalde, de absolutamente todo. Non atenden, se lles chama, non van, lle piden que arreglen, non arreglan absolutamente nada. Ora resulta que entendemos o porqué, porque teñen a xente ocupada nas festas, eso é o seu gran argumento. É bastante lamentable que, en vez de ser constructivos, en vez de decir, pois vamos a intentar organizar mellor as brigadas, vamos a intentar planificar unhas actuacións ordenadas de tal forma que non teñamos que andar dun lado para outro e contratar xentes a salto de mata improvisando. Sabemos que na época de playas en tal momento temos previsto unhas brigadas para ese momento concreto dunha maneira planificada e adiantarse aos problemas, non resolver cando os problemas veñen. Eso non lle pasa pola cabeza. O que lle pasa pola cabeza é decir os anteriores o fixeron peor. Pois sí que vamos listos con este goberno. Moitas gracias. Moi ben. Na moción, para que todo o mundo nos entenda, pon: na actualidade, estas brigadas carecen dunha planificación técnica e profesional das actuacións e ven reducida a súa función na práctica a tarefas auxiliares ligadas ás festas e eventos, movementos de balados, montaxes efímeras e apoio logístico, deixando desatendidas as súas funcións básicas de conservación. Ben, aí a compañeira lle mostrou que a maioría das peticións de eventos de balados e demais non son eventos do Concello, son eventos organizados por colectivos. Logo, vostede o que nos ven a facer é unha crítica dicindo que, en este caso,
o Concello ten os operarios colaborando cos colectivos e por culpa deso non poden facer mantemento. Mire, está aquí o concelleiro de Obras. Cando vostedes falaban, eu miraba para él e estaba recordándome distintos buratos. Por exemplo, estaba recordando na Seara, o día que abrimos a zanja, todo aquilo o que non encontramos debaixo, que debería haber. Non sei onde estaban vostedes para facer ese seguimento e demais. Me estaba acordando da entrada do Dr. Martínez, donde entrada de Dane Cicloi, que cando abrimos aquelo, nos sorprendimos que había un tubo aéreo, é dicir, aquelo era, de xuzgado de guardia. E así de forma continua. Logo, nós, sabes o que temos que improvisar? Temos que improvisar solucións a todas as chapuzas que vostedes foron facendo. Cuidado, chapuzas que non tuveron decisión técnica, chapuzas que foron decisións políticas. Ben, a compañeira lle falaba do camiño da costa. Mire, nós somos tan transparentes que falamos con todos os veciños. Veciños de Arén. Os veciños de Arén fai un ano nos dixeron, mira, temos que asfaltar, e dixémoslle, mira, non temos cartos para este ano vamos a asfaltar a Ucha de arriba, para o ano van vostedes. Os veciños de Arén miraron estes días, levantamento topográfico, medicións, e saben, porque nos lle damos os plazos que lle temos que dar. Aí están, e saben que este ano van a ter esa pavimentación. Veciños de Chancelas, rematamos onte a semana pasada unha reunión que nos acabamos ás 11 da noite ou demais. Hai que tomar decisións, pero claros. Dixémoslle, mira, Camiño da Bouza. Señores, temos un problema. Fondos europeos. Non moleste, home, por favor, non interrumpa. Camiño da Bouza, mire, hai dúas posibilidades. Hai que facer unha actuación completa, porque hai que meter pluviais, saneamiento, todo isto que carece. Outra posibilidade é facer unha pavimentación provisional para poder actuar. En Viñas, igual. En Viñas foi falta unha actuación urxente. Que sucede? O mesmo, é unha zona que está sin servicios. Vostedes na campaña electoral foron presumindo por todo San Salvador que tiñan un proxecto de 1 millón de euros, pero resulta que como perderon as eleccións, castigo. O señor Gregorio Agís nun pleno da Diputación, votou para que o Concello de Poio quedara sin esa inversión e sin eses cartos para facer toda a situación. Sí, nos todo eso temos acompañado con atas, todo con atas da Diputación. Digo ya, mira, si quero comprobar, digo ya fecha do pleno, porque eu preparo os plenos. 23 de suño do 2023 foi cando vostede en pleno votou en contra desa inversión para Viñas. Rúa do Adro, deixaron varios metros, deixáronos sin actuación. Nos faremos esa actuación. E así de forma continuada. Logo, vostedes aquí non nos van a dar leccións de nada. Porque, mire, nunca tantos kilómetros de pavimentación se fixeron neste Concello. A Ucha, que se rematou, Arén, que se vai facer, Chancelas, que está feita xa, vamos a asfaltar no Camiño da Bouza, vamos a asfaltar en Arén, vamos a asfaltar no Muiño na Bouza, vamos a traballar no Camiño das Cachadas en Campelo, que vostedes deixaron aí e temos xa o acordo e as cesións, e así seguiremos de forma sucesiva. Vostedes queren ver un pollo que nadie ve, din vostedes. É que cando vamos a un sitio nos din, está todo abandonado. Home, eu tendrei moitos defectos, pero eu podo asegurar que desde a mañán a noite pateo este Concello de punta a cabo. E eu vas a encontrar veciños que teñen unha queixa, que che fan unha proposta, pero ningún che ven, está todo abandonado. No, e despois vou dicir outra cousa. Mira, outro día falaba con dous compañeros seus, con dous alcaldes. Un dun concello de preto de 30.000 habitantes e outro dun concello de 13.000. E me decían, Ángel, non sei por onde vamos a empezar. Porque ao final son 60 días de choiva e todo, en este caso, baches que existían, todo eso se reproduciu por 20. Logo, nós desde aquí, que vamos a dicirle aos veciños? Primeiro, temos que dar prioridade. Outro día tuvemos que parar a maquinaria porque desde as cofradías nos dixeron, mira, nos fai falta que nos botedes unha man na playa. Claro, estábamos en Arén, na zona de Samieira, facendo unhas tajeas. Claro, hai que priorizar. Vostede diría, paran las brigadas públicas para atender eventos. No, para colaborar. Logo, nós, se temos a pala na playa de Lourido, non pode estar facendo outra actuación. Por exemplo, si chove, é inviable facer pavimentacións, porque tirar os cartos. E así de forma sucesiva. Pero, repito, ese pollo gris, negro que vostede añora, que vostede desexa, non existe. A nós nos gustaría actuar máis deprisa? Sí. Nos gustaría poder facer máis inversións? Sí. Pero hai trámites administrativos, hai autorizacións e aí vamos. Pero o que lle podo decir é que xa mirará, como di vostede, cando acabe o mandato, que van a facer os análisis. Nós temos un pouco máis de humildade que vostede. Vostede di, cando acabe isto, se va a ver que eu fixe máis que nadie. Eu non sei se vamos a facer máis que nadie. O que sí lle podo decir é que vamos a facer todo o posible para que mellore.
todo o posible para que mellore. E despois serán, con toda a humildade, os que nos van facer un examen os veciños de Poio e van a analizar se o fixemos ben ou se o fixemos mal. Pero por moito que vostede aquí veña enfadado, con crispación, dicindo que todo está mal, eso van a decir os veciños e eso van a sentir os veciños. E por eso nos vamos a seguir traballando e vamos a seguir cun equilibrio de inversións en todas as parroquias. Nunca antes todas as parroquias de Poio poden presumir que de forma equitativa teñen as mesmas inversións. Hai inversións en Raxó, hubo inversións e hai e habrá en Samieira, hai inversións en Combarro, houbo, habrá e seguirá vendo. Houbo inversións en San Xoán e seguirá vendo, en Combarro, en Campelo, na Caeira, en todos os lados. E seguiremos traballando e Poio seguirá medrando. Moi ben. Perfecto. Moi ben. Vamos a votar. Votos a favor? Votos a favor? Votos en contra? Moi ben. Ben, sí, hai unha moción por parte do BNG, temos que votar a urxencia porque non pasou por comisión. Creo que non hai problema, que estamos todos de acordo. E hai dúas enmendas, non sei se as tens a ponente, é dicir, unha do Grupo Socialista e outra do Grupo Municipal do Partido Popular. Aquí. Sí, témelas, sí. Creo que me di a compañera que había unha... Tiña unha rata. Que había unha rata por aí ou algo así. Sí, así. Vale. Tiña unha rata, sí. Sí, ten a definitiva, Marga. No, esta. Vale. Por favor, Julio. Gracias. E hai outra enmenda tamén do PSOE. Sí. Xa está pedido. Venga, debate da moción. Vamos a facelo de forma conxunta e despois na votación que sea a ponente a que, en este caso, a que decida se aceptas as enmendas ou non. Estiven lendo previamente as enmendas que se presenta tanto polo Partido Socialista como neste caso polo Partido Popular. Vexo que solamente cambia aquí un dato acéptase as dúas emendas para engadir aos acordos. Entón, podemos facelo xa pois de maneira conxunta, porque na defensa da moción sería engadir aos acordos existentes, que, algúns se repiten con algunha das enmendas, engadirlle pois os puntos dos puntos da emenda do Partido Socialista e os puntos da emenda do Partido Popular. Eu creo que a emenda que presentamos nós, sino que me corrixa a portavoz, creo que é unha emenda de sustitución. Entonces cambiastes, non? Unha emenda de sustitución. Sí. Vale, que estaba mirando hasta a anterior. Entón, en lugar de sustitución, eu que sí, porque creo que o texto da emenda fai unha exposición do que son os motivos e un pouco o sentido do que pedides se recollen nos acordos. Eu creo que se poden engadir os acordos sen ter que sustituir a moción, porque ao final Explico por que acepto ambas emendas. Non, vou a ser breve, é dicir, é fácil. Partimos de que o financiamento do servicio do SAF ten que ser o 50% da Xunta e o 50% do Estado. Por unha parte, se me presenta unha emenda instando a Xunta, que xa o facemos na moción, e por outra parte, se presenta unha emenda instando o Estado, entendendo que ambas administracións teñen que cumplir a obriga do 50 ou 50%, pois entendo que vou aceptar ambas mocións, emendas á moción. Se vos parece ben non sustituir o texto do inicio, porque entendo que... O punto 1, é dicir, é o que se vai a suceder, o incremento que vai a producir a Xunta respecto que foi o acordo que firmamos todos os concellos con xuntas de carácter retroactivo, pero depois non compartimos o segundo punto, que é impulsar un modelo público distinto, é un pouco aí onde nos estamos, decir, donde son modelos distintos o que aposta o BNG e o que aposta o Grupo Popular. Unha financiación distinta. E un modelo que aí se fala de un sistema distinto e demais.
A proposta que poñemos sobre a mesa é incluir os acordos que presentades na vosa emenda, que creo que non distorsionan para nada o que é o sentido da moción, e logo pois tamén engadir os puntos que presentan na emenda do Partido Socialista. Home, a ver, se se retira o 2 ou se cando menos se cambia, en vez de solicitar directamente a Xunta, é dicir, pois que valore, que estudie ou o que sexa, decir, pero directamente, como parece impoñerlle ese modelo distinto, aí non estamos de acordo. Solicitar a Xunta de Galiza que impulse un novo modelo público de cuidados coa creación dun instrumento de benestar social que sustitúa o actual servicio. En vez de cambiar, solicitar pois que valore, que estudie, decir, se non parece como unha imposición de cambiar un modelo por outro, decir, nós entendemos que o modelo que está, que funciona, e entendemos que para cambiar directamente, claro. O que se fala é de cambiar o modelo do financiamento, sí. Sí. O sea que a competencia da Xunta, pero che parece mal que se lle exixa a Xunta. En cambio, que se exixa ao Estado... Non é por exixir a Xunta. Que abone de maneira inmediata, que cumpra co establecido. Nós eso non temos ningún problema. É dicir, noso problema, o que onde non estamos de acordo é no segundo punto, onde pon solicitar a Xunta de Galicia que impulse un novo modelo, é dicir, estamos de acordo co modelo, é dicir, sabes, non entendemos un cambio, outra cousa que se poña, que valore, que estudie, é dicir, nós defendemos o modelo co que está traballando a Xunta de Galicia. Eu creo que non, porque é un modelo que é un modelo que descarga nos concellos a responsabilidade dunha competencia propia. É dicir, estamos a falar de que a Xunta é a que ten a competencia, o Estado lle axuda con fondos e logo a Xunta pon o que lle parece e deriva nos concellos algo que é responsabilidade súa. Por lo tanto, os concellos teñen que asumir unha financiación sobre unha competencia que non é propia. Por lo tanto, entendemos que o lóxico é exixirlle a Xunta, pero bueno... Non só exixir a Xunta, é que nós o que non estamos de acordo é decir, para nós, me imagino que para vostedes o modelo non funciona, para nós o modelo sí que funciona, é dicir, non vamos a falar de sustituir modelo, a ver... Para nós o que non funciona é o financiamento que está revertíndose nos concellos, porque entón, eu creo que independentemente, claro, pero por iso, precisamente por iso, creo que é importante aceptar as dúas emendas. Solicitar que mellore o modelo, pero cambiar de por sí, eu creo que, claro, se di solicitar un novo modelo, queda claro, non se está exixindo, se está solicitando, pero de todas maneiras, eu creo que o que está sobre a mesa é unha cuestión de quen ten que financiar. Entón, a lei o di claramente, este servizo ten que estar o 50% polo Estado e o 50% da Xunta. Entonces, cando nos falamos de que se cambie o modelo, é obviamente porque o modelo de financiación actual o que está facendo é que está afogando máis os concellos, e iso non é unha cuestión do concello, é unha cuestión de que se os concellos reciben máis cartos, pois seguramente que podrían asumir máis usuarios dos... Entonces eu creo que poderíamos estar todos de acordo. O único que votou en contra foi o BNG, decir, eso teno claro, o Partido Socialista e o Partido Popular, porque votaron a favor. Quen votou en contra do incremento como se recibir os concellos foi o BNG. Ben, agora despois entro na moción, pero eu agora lle estou dicindo que lle acepto ambos acordos, tanto os do Partido Popular como os do Partido Socialista. Nos o punto 2 non estamos de acordo con ele. Vale, entonces, claro, se esa unha sustitución perde o que é a esencia e a intención da moción. Porque obviamente non podemos estar de acordo en que se manteña un modelo que entendemos que está afectando os concellos. Pois está, non pasa nada. O modelo de financiamento. Pois veña, entonces, nos o punto 2 non estamos de acordo con ele. Nos queremos que o punto 2 non ten ningún problema, quero dicir, outra cousa que non queras votar o partido se enfade porque votes a favor dunha moción do BNG. Non, o partido, non hai ningún problema porque nós conseguimos un acordo histórico co Partido Socialista e que de aquí quero agradecer en este caso a todos os compañeiros e alcaldes socialistas de toda Galicia e sobre todo os que están na propia executiva da FEGAN, en este caso, que foron capaces de mirar máis alá de siglas políticas e firmaron un acordo, tanto o Partido Popular como o Partido Socialista, para un maior financiamento de todos os concellos de Galicia. Precisamente, porque o Partido Socialista ten unha mirada a longo plazo, unha mirada constructiva, por iso me chama a atención que vostedes non
teña flexibilidade Non, a flexibilidade, é dicir, o Partido Socialista. No, é dicir, a flexibilidade do Partido Socialista pois, foi negociada por quen lle fala e chegamos todos un acordo. E o que lle digo eu que o punto 2, é dicir, nós non estamos de acordo esta moción e por eso, é dicir, damos a posibilidade de cambiar, que se estudie, que se valore, pero non un cambio de modelo porque entendemos para nós funciona o modelo. Claro, nós non imos modificar ou non imos suprimir o punto 2 da moción porque entendemos que perdería sentido o sentido e a esencia a moción. Non pasa nada, é dicir, se van a votar as enmendas por separado, non pasa nada. Vale, entón, a mí me gustaría explicar as nosas enmendas por si... Creo que esa de mellor debate. A ver, non podemos estar 15 minutos, é dicir, empezamos e no debate introducir as enmendas e xa está, e despois votamos por separado e xa está. En calquera caso, a prerrogativa de decidir que... Cales aceptan? Correcto, aceptamos a emenda presentada polo Partido Socialista e rexeitamos neste caso a emenda presentada polo Partido Popular porque é unha emenda de sustitución e cambiaría o sentido da nosa moción. Perfecto. Pois nada, iniciamos o debate, empeza en este caso o BNG, que é a promotora da moción. Sí. Ben, pois nos traemos aquí esta moción e gustaríame explicar os motivos de por que traemos a moción e os motivos da decisión que tivo o Bloque Nacionalista Galego a respecto desta decisión que se tomou co acordo da Xunta entre a Xunta e a FEGAN. Bueno, eu creo deixar claro, e creo que todos os que estamos aquí sabemos que a competencia do SAF non é unha competencia municipal, é unha competencia que ten que asumir o Concello, pero que non é competencia municipal, unha competencia que tería que estar financiada o 50% polo Estado e o 50% pola Xunta e, en todo caso, tería que o Concello recibir a financiación necesaria e pertinente para poder garantir un mellor servizo. Que iso non quere decir que o servizo que se este facendo non teña calidade ni sexo correcto. O que quere decir é que hai moitas persoas que están accedendo en esas listas da Garda que, se poidéramos ter máis orzamento, pois poderíamos permitir que máis xente poidera acceder ao servizo de atención a domicilio. Non é unha cuestión que este sucedendo en Poio, é unha cuestión que sucede en todos os concellos galegos. Por iso, dende o BNG, cremos que é moi importante levar a cabo este acordo que nos presentábamos e concretamente o que viñamos a decir é que se actualmente se chega a un acordo, que foi o acordo que chegou neste caso a FEGAN coa Xunta se chegou a un acordo do prezo hora de 18 euros e nós non compartimos ese acordo porque actualmente o prezo da hora do servicio de atención a domicilio é de 24 euros. Entón, se estamos falando dun prezo que vai a ser efectivo no ano 2028 para a xente que este escoitando, que sería o prezo da axuda que se vai a financiar, obviamente, si actualmente non se chega ao total do servizo, iso vai en prexuicio do Concello, que ten que asumir un servizo con financiamento propio cando tería que ser un servicio financiado por outras administracións. Entón, eu, cando acepto as emendas, fago porque entendo que o que nos interesa a todos é mellorar o financiamento deste servicio para o Concello de Poio, máis alá das siglas políticas que gobernen en cada administración pública. Por iso, non tiñamos ningún problema en aceptar a totalidade dos acordos que presenta o Partido Popular. Esta é a postura que tivo o BNG a respecto dese acordo. Non compartimos que non se chegue o total do custo da hora, cando existe orzamento para poder destinar a un servicio que creemos que é importante. Ademais, actualmente hai unha lista de agarda a nivel galego de 4.000 persoas que, para poder acceder en lista, ten que falecer unha das persoas que actualmente está recibindo o servicio para que poida entrar outra. Entonces, iso obviamente non é o que ten que dar resposta un servicio de dependencia. O servicio tería que ser que todas aquelas persoas que teñen, decir, que obtiveron o grado para poder recibir a dependencia, pois o Concello ya poida dar e que non teñan que esperar un ano ou 2 anos ou moitas incluso chegan a falecer antes de poder acceder ao servicio de atención a domicilio.
eu entendo que deberíamos estar todos de acordo e solicitar a Xunta máis financiamento. Se a Xunta despois lle ten que solicitar máis financiamento ao Estado, será a Xunta quen lle teña que solicitar ao Estado. Pero nós, a administración que nos financia é a Xunta. Por iso, a quen lle temos que pedir que nos financie é a Xunta de Galiza. Vostedes defenden o modelo que ten a actual Xunta porque está gobernando o Partido Popular, pero nós aquí tamén sufrimos o que temos, o que é asumir un orzamento para un servizo importante, prioritario, pero que non é competencia do Concello e que afecta as arcas municipais e que ten que estar financiado por outras administracións. E iso yo vai a decir calquera alcalde de calquer color político. Entón, eu creo que se debería de deixar un lado as siglas e pedir outro modelo de financiamento para... Perdón? Que sei o que ten que facer o BNG? Non, o que fai o BNG é defender unha realidade e ser conscientes da realidade que está sucedendo e a cantidade de persoas que non poden acceder a este servizo precisamente por falta de financiación. E o que non pode ser é que agora custe 24 euros e que solamente se este financiando 18 euros de cara ao 2028. Iso precisamente é o que non pode ser, conformarse. E hai que pedirlle ás administracións, indiferentemente de quen goberne, que teñen que darlle a cada concello o que lle corresponden. Iso precisamente é facer política e non estar pendente das siglas. Sí, solo antes da intervención para non interrumpilo. Solo, de momento, o que preside este pleno, decir, sí, mire, solo portavoz do BNG, simplemente indicarlle unha cousa. O que non nos preocupa a nós é os intereses das empresas privadas. O que non pode convertirse é que esta subida moitas empresas pense que vai relacionada con que eles nos poden incrementar as horas aos concellos. Isto é unha axuda á veciñanza e aos concellos, non unha axuda ás empresas privadas. Eso nunca se olvide deso. É dicir, logo que non pode ser é que as empresas privadas, moitas delas, se empecen a analizar pensando como os concellos van a recibir máis, vamos a intentar cobrar máis. Eso é o que non pode ser. Pero aí iso están as licitacións. Sí. Alcalde, non pode interrumpir. Non pode, ainda que sea o presidente do pleno. Vamos a ver. Déixame falar. Decir, non pode interrumpir. Decir, aquí non se interrumpiu a nadie. Déixame falar. Pode justificar o perdone, sentido do perdone. Acaba a intervención a compañeira, a portavoz do BNG e nese paréntesis. Non pode. Por que o di vostede? É dicir, leo o reglamento. Vostede pode aclarar algún punto, pode justificar o voto. Leo o reglamento. O reglamento di claramente o presidente do pleno pode intervir en cada momento e que cando queira no pleno. É dicir, digo o reglamento. Eu sei que lle costa, é dicir, bueno, pois algún día vostede, claro, vostede, desde o primer día, vostede lle costa, en este caso, recoñecer que como non é alcalde, a súa aposta é interrumpir, molestar, recriminar, decir o que ten que decir o alcalde. Vostede intente, como portavoz, en este caso da oposición, pois traballar, é dicir, eu estuve 14 anos, 15 na oposición e non me pasou nada, teño que ocupar o meu lugar e punto, e agora me toca aquí e xa está, e vou estar onde me digan os veciños, non hai problema. É dicir, se eu lle digo que me decían, sí, vostede chegou onte aquí, Vostede leva aquí casi, mira, de todos os que están aquí, inda que vostede presume, menos que todos os que están aquí. No, moitas veces, sobre todo nas comisións, lle dá leccións de que vostede sabe máis que el. Eso tampouco. É dicir, sí. No, eu, de momento, confío en todos os meus compañeiros. Sí, veña. Sí. Ten a palabra, portavoz. Bueno, en fin, a verdad que vostede estuvo na oposición tempo, pero claro, eso tanto recorrido para demostrar tampouco, alcalde. Entende? Xa lle digo que eso van a decidir os veciños. Claro, os veciños van a decidir, efectivamente. Vale, vamos ao asunto, que é o importante. É certo que o que acabará financiando a Xunta no 28, que son estos 18 euros, é dicir, 26, 16, no ano 27, 17 euros, e no 28, 18 euros. Non cubre o total do servizo, que ronda os 20, 21 euros. Pois sabemos. O tema é que, claro, na actualidade os concellos están recibindo 12. E o Concello de Pollo é un concello que ten certa capacidade financiera, porque é un concello relativamente grande. Pero hai moitos concellos no rural, con moita poboación envellecida, donde
o acordo pois lle permite solventar a situación que é extrema. E nos entendemos precisamente e demandamos o mesmo que demanda o BNG e compartimos a preocupación do BNG porque é unha preocupación real, porque a Xunta, como fai con outras moitas materias, lle traslada a responsabilidade aos concellos cando é unha competencia propia. Polo tanto, creemos que, bueno, os 18 non é o que debería ser, pero polo menos a moitos concellos lle vai a permitir pois levantar a cabeza, porque son concellos pequenos e porque teñen unha población moi envellecida. Por isto que digo de que a competencia é impropia. Logo, ademais desa a diferencia que hai da xestión no entorno rural, desplazamentos, transporte, non hai empresas que estén tan optimizadas como nos entornos máis urbanos, esta dificultade se agrava moito máis. Logo, eso de que o acordo é un acordo histórico, un acordo é un parche para unha situación que non está mal, porque menos 12 euros é moito menos que 18, entón, nese sentido, pois, en fin, pero tamén é certo que non compensa a infrafinanciación de todos estes anos. O Concello de Pollo licitou relativamente hai pouco, está rondando os 20 euros o coste da hora, estaba recibindo 12, esa diferencia de 8 euros o estaba poñendo o Concello durante unha serie de anos dunha competencia que é da Xunta, que é unha competencia impropia. Logo, para nós é importante, porque hai concellos, se ben o Concello de Pollo ten pulmón suficiente para adiantar os cartos na medida en que ten tesorería, pero hai concellos que non teñen esa posibilidade. Por lo tanto, eso de que as achegas sean trimestrales é un problema, é un grave problema, daí que incluamos este punto na nosa emenda de encádega, que instar a Xunta a modificar o sistema de financiamento e de pagamento dos AFAs aos concellos, establecendo pagamentos mensuais ou anticipos que sustitúan o actual sistema de liquidación trimestral e aprobando un calendario fixo e público de liquidacións en datas certas, de forma que se eviten tensións de tesorería municipal. Porque hai concellos, moitos concellos, que ademais de ter unha gran población envellecida, de estar no rural, con moita cos problemas que isto implica, ademais teñen os problemas de tesorería. Por lo tanto, a Xunta isto non lle sería nada grave e sería unha gran solución. E logo, no segundo punto da emenda, solicitamos instar a Xunta de Galicia a aprobar e executar un plan de choque de valorización e resolución da dependencia, co objetivo de cumplir o plazo máximo de 180 días para a tramitación da resolución. Isto que quere decir? Actualmente a Xunta está tardando en revisar as situacións das persoas con dependencia máis dun ano, cando a lei establece que ten que facelo en 180 días, co cual eso representa un enorme problema, porque unha persona en situación de dependencia que teña que esperar ano e pico, ano e medio, para simplemente que yo valoren, é un grave problema. Por lo tanto, tamén engadir este punto onde lle exixamos á Xunta pois que poña recursos, que poña medios para que esta valoración da resolución da dependencia se faga nun tempo moito máis cortes. Por lo tanto, non estamos en contra desta mellora no financiamento, o que sí estamos en contra de que a Xunta entenda que isto é definitivo e que non teña que mellorar hasta chegar ao 100% do coste, que é como ten que ser, porque o Concello non ten por que asumir unha competencia que é impropia, que no Concello o fai por responsabilidade cos seus veciños, o fai coa responsabilidade que ten da xente maior, porque se o Concello non lle atende esas persoas teñen un grave problema de atención, porque moitos viven solos, porque moitos, se non tuveran este servizo, non comían directamente, e, polo tanto, os concellos que son máis responsables que a Xunta teñen que compensar eso que a Xunta non asume, a pesar de ser a súa obligación. Moitas gracias. Ben, ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Sí, en relación á moción do Bloque Nacionalista,
penso honestamente que está deixando de defender os intereses dos veciños de Poio. Estáse afastando dun pacto bo, o pacto da Xunta coa FEGAMP, para aumentar a aportación autonómica ao SAF. Este foi un pacto que beneficia a todos, os concellos, os dependentes, as súas familias, os profesionais. Simplemente penso que esta moción é para colaborar coa señora Pontón e a dirección do partido, non? Que ten esa campaña perpetua de non a todo o que faga o goberno galego. Dende logo, o SAF é un dos piares fundamentais do sistema de atención á dependencia, un servizo que é moi valorado polos galegos e que permite que máis de 70 persoas no noso concello reciban dependencia. En total 23.000 en toda Galicia, que reciban esos coidados no seu domicilio, non? A verdade é que é un auténtico salvavidas para as familias, é un esforzo constante para os concellos, e quero recoñecer o valor e o traballo da compañeira Nati, de Servicios Sociais e de todo o seu equipo, que prestan este servizo, non? Pero ademais é un esforzo considerable para os concellos, non? Despois de que, por certo, a Xunta do Bipartito, especificamente o BNG, aprobase que era un servizo de competencia municipal na Lei de Servicios Sociais, como vostedes mesmos din na súa moción. Entón, aquí vexo a primeira contradición, non? Son vostedes os que determinan que sexa unha competencia municipal, aínda que agora queiran renegar desa decisión, non? Igual que o modelo de xestión pública ou privada que elixe cada concello. De feito, 2 de cada 3 concellos do BNG teñen un modelo completamente privado, como é a súa elección. Dubido que para vostedes o 66% dos alcaldes e alcaldesas do BNG sexan uns perigosos privatizadores que queren privatizar aquí o servizo dos cuidados, non? Agora protestan porque o modelo que puxeron vostedes mesmos, pero sobre todo con esta moción protestan porque a Xunta vai subir considerablemente a súa aportación a este servizo grazas a un acordo coa FEGAMP. E que pasa? Que é un acordo bo, que nesta legislatura a Xunta vai subir de 12, como dicía o alcalde, de 12 a 16 euros a hora inmediatamente, a 18 euros a hora no 2028, que supón un 50% de suba, non? Quero dicir, ademais, que este acordo é maior que o que pedía o BNG, sen ir máis lonxe hai uns meses, non? Que pedía chegar aos 17 euros a hora. De feito, os alcaldes do BNG, pois en privado, pois parecelles un bo acordo, non? Insisto en aclarar o que lle dicía antes ao alcalde, que esta subida é para os concellos e para a veciñanza que se beneficia dos cuidados, non é para que as empresas suban os prezos. E a Xunta vai pasar dos 148 millóns de aportación agora, que fai agora, aos 220 millóns de euros. Apoio corresponde a uns 600.000 aproximadamente, non? Pero o Bloque di que non, protesta, bueno, pero só contra a Xunta, non? Cando o principal problema que temos é o financiamento do SAF, en definitiva, o goberno de Pedro Sánchez. A Lei de Dependencia establece que o sistema debe financiarse ao 50% polas comunidades autónomas e polo goberno de España. Sen embargo, o goberno de España non só non cumpre, senón que cada ano vai reducíndonos a súa aportación, non? Entonces, a débeda con Galicia nesta materia agora mesmo supera os 2.900 millóns de euros, é dicir, máis de 1.000 euros por galego. No que se refire a apoio, suporía case 20 millóns de euros o que lle debe o Estado a este concello e que non nos paga. Se o goberno de Sánchez aportase o que está obrigado por lei, se pagase o que debe, evidentemente a financiación do SAF sería moito maior. Por iso pedimos que a moción se exixa que o goberno central, que cumpra as súas obrigas, que pague o que se lle debe a Galicia, no que realmente sería gran noticia para todos os dependentes, para todos os concellos e para todas as galegas e galegos, incluídos
a veciñanza de Poio. Moi ben, portavoz do BNG. Decir e lembrarlle a portavoz do Partido Popular que nós que sí que admitimos os seus acordos, donde di que hai que solicitarlle o Estado. Entonces, os que non queren chegar a acordos son vostedes, polo menos nesta moción. Dito isto, eu non estou de acordo con que o sistema este funcionando ben, porque un sistema non está funcionando ben cando, primeiro, unha persona, e creo que o apuntaba o portavoz do Partido Socialista, cando unha persona ten que esperar máis de 6 meses para poder ter recoñecido o grado de dependencia. Non está funcionando ben cando unha persona ten recoñecido o grado de dependencia e ten que esperar un ano para poder acceder ao servizo, ou máis. Entón, aquí non se trata das persoas que xa están no servicio. O problema está en todas esas persoas que non poden acceder ao servizo porque se necesita máis financiamento e máis horas para que esas persoas poidan entrar. E iso se fai, evidentemente, cambiando o modelo de financiamento. E claro que non nos conformamos, porque aquí non se trata de decir, no, mira, é que non che dou nada, e como non che dou nada, agora che vou a dar unhas migajas e ti o vas a celebrar. Pois non. Si neste momento o custo da hora non se corresponde co acordo que vostedes teñen, porque o acordo que se tomou é 18 euros no ano 2028, pero que agora, no ano 2026, o custo da hora é de 24 euros. Entón, non nos podemos conformar con migajas. E vostedes tampouco deberían, porque todo o que non asuma a maiores a Xunta e o revirta ao Concello son cartos que ten que poñer o Concello e non vai a poder incrementar máis usuarios desa lista da Garde. Cando falo de Poio, falo de todos os concellos. Entón, cando se trae esta moción, o que se pretende é, primeiro, poñer e visibilizar cal foi a nosa postura e o porqué da postura do Bloque Nacionalista Galego a respecto de non estar de acordo co custe da hora e solicitar tamén ao Pleno da Corporación, entendendo que non é unha competencia municipal, pero que teñen que asumir, que pidan máis financiamento a quen ten que darllo e que non se conforme con migajas, porque iso son migajas. E evidentemente non nos conformamos, non é mellor isto que non ter nada. Non, mellor ter o que temos que ter. E para iso hai que seguir reivindicando. Isto é precisamente o sentido desta moción. Bueno, non sei. Con respecto ao tema da competencia, a prestación é municipal, por proximidade, porque a lei, eu creo que, nese sentido, con bo criterio, o Concello conoce mellor a realidade dos veciños do seu Concello, pero a xestión e a financiación é competencia da Xunta. Con respecto ao que dixo, acaba de decir que o Estado ten unha débeda de 2.900 millóns de euros. Vale. Hoxe saleu porque isto, claro, forma parte desas campañas organizadas que ten o Partido Popular, López e Fabiola García, que é a responsable desta área na Xunta, cifran en 900 millones la deuda del gobierno en el tema de la lei de dependencia. Vostedes xa o cifran 2.900.000. 2.900.000. Isto é como as facturas, sí, 2.900 millóns, perdón. Isto é como as facturas despois das eleccións, que foron medrando, primeiro eran 700 e agora xa vamos por 7.500.000. Con respecto á lei de dependencia, por certo, que o Partido Popular non lle convenceu. O Partido Popular acabou, ao final, votou a favor, pero costoulle. Vamos a ver como financiaban os diferentes gobernos a Galicia neste asunto. 2015, Rajoy, 72 millóns, 2016, 86, 2017, 84. No 2019 entra Pedro Sánchez, 94, no seguinte 94, no 21, 120 millóns, no 2022, 134 millóns, no 2023, 155 millóns, no 2024, 172 millóns. As achegas parciais deste ano, é dicir, falta outubro, novembro e decembro, faltan 3 meses, xa van por 150 millóns. É dicir, pasamos
de 72 a 172. De 72 a 172. En cambio, insisten en que non se financia por parte do Estado. Fíjense o nivel de demagoxia que manexan vostedes, de manipulación das cifras, de contar un relato que é falaz. Fíxense como manexan vostedes as cifras. Eu creo que para os veciños de Pollo o que é bo é que se financie suficientemente un tema tan relevante, tan importante para a calidade dos veciños como é o SAF, que supón unha atención directa para aquelas persoas máis vulnerables e que ademais non teñen outra alternativa, non teñen outra posibilidade de que ninguén tome man destas persoas. Polo tanto, o máis razonable é que este servicio opere con un mínimo de garantías e, sobre todo, non sexan os concellos os que teñan que asumir un custo tan desmedido por unha competencia que é da Xunta de Galicia. Moitas gracias. Sí. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular e pecha despois pecha Marga. Señora Gis, agora con isto último que acaba de dicir, os 900 millóns é coa provincia, señora Gis. Hai que ler, lea, por favor, lea. Aquí hai dúas administracións, claro, o que sí é certo é que hai dúas administracións que cumpren, que son o Concello de Poio, que está a prestar un servicio esencial, como moitos outros concellos de todas as cores, e a Xunta de Galicia. Sí, que ano tras ano reforza a partida de dependencia, aumenta as súas políticas sociais, e está onde o goberno de Sánchez nin está, nin se lle espera. Esa é a realidade. Prova de que é unha moción política, señora Caldas, é que hai 3 anos o BNG firmaba un acordo de 12 euros. E iso non eran migajas, señora Caldas. Hai 3 anos 12 euros non eran migajas. Hai o que, insisto, temos un BNG a servir a Sánchez que só lle sabe dicir que non a calquera cousa que faga o goberno galego e que beneficia as persoas, porque para o BNG, canto peor, mellor. Esa é a realidade. Incluso cando a Xunta o que fai é achegar un pacto coa administración de todas as cores para financiar máis un servicio esencial, o BNG enfádase e di que non. Non. Pero lle di que sí a Sánchez, ao goberno do PSOE, que día a día toma decisións contra os galegos, simplemente por rencor, porque aquí a xente escolle o Partido Popular para xestionar. E o mellor exemplo, ademais relacionado coa dependencia, foi a decisión vergoñenta por parte do goberno de Sánchez de recurrir ao Tribunal Constitucional, a pasarela única para o recoñecemento da discapacidade e a dependencia implantada pola Xunta de Galicia, que intentaron botar atrás, simplemente porque ia a recadar menos impostos. Afortunadamente, pois se non o saben, acabamos de coñecer agora esta tarde que o Constitucional levantou a suspensión desta lei da Xunta que homologa automáticamente a discapacidade dos dependentes, simplifica os trámites para dependentes e familias e mellora a vida e a economía dos dependentes. Esa é a realidade. Sempre é a mesma mecánica. Galicia Universidade Gratuita, BNG PSOE, non. Galicia Escolas Infantís Gratuitas, BNG PSOE, non. Galicia mellora a dependencia, o benestar, a conciliación, aproba presupostos, dá un marco estable ás familias. E para todos vostedes, sempre o mesmo. Non, sempre que votan que non. E despois, pois como hai 2 anos e pouco, cando lles preguntan, din que o modelo que queren é o do PP, o de Galicia. Os galegos saben o que teñen que decidir e saben que o goberno que garantiza os servizos e os cuidados é o goberno da Xunta de Galicia, do Partido Popular. Moi ben, ten 2 minutos para pechar a portavoz do BNG. Nós non estamos de acordo, esa é a postura que mantemos, e que se pasen 12 euros ahora que reciben actualmente os concellos vai a pasar a 16, chegando a 18 euros no 2028, cando o custo actual da hora é de 24 euros. Entonces pode contarme vostede o que queira, pero obviamente non estamos de acordo, porque consideramos que hai que asumir a totalidade da hora, que é un servicio
servizo que teñen que financiar, neste caso a Xunta de Galiza, e se a Xunta considera que yo ten que reivindicar o Goberno do Estado, pois xa está tardando en facelo. Por iso o sentido desta moción. Os acordos que se toman, que se cumpra o establecido coa lei, perdón, estaba lendo os do Partido Popular. Os acordos que se toman na nosa moción é que se cumpla precisamente co custo da hora, que sexa o total de 24 euros, solicitarlle á Xunta de Galiza, que era o punto onde estábamos en desacordo, un modelo público de cuidados coa creación dun instrumento de benestar social que sustitúa o actual servizo, posto que non está funcionando, e dar traslado desta moción tanto á presidenta da Xunta de Galiza como á Consellería de Política Social e Igualdade. Tamén se inclúen os acordos do Partido Socialista e, por a súa negación, pois non se inclúen os acordos do Partido Popular. Está claro que non queren consensuar esta moción e creo que sería, creo que o papel do Goberno municipal, independentemente de quen goberne na Xunta, é solicitar o mellor para os veciños de Poio. Pedir máis financiamento para poder mellorar de alguna maneira unha lista da garda ou mellorar a calidade dun servicio que non é propio, creo que debería estar afastado das siglas políticas, pero vexo que a vostedes lle pesan máis as siglas que solicitar o que sería bo para mellorar a calidade de vida das persoas dependentes. Aquí en Poio e en toda Galiza. Eu solo, simplemente para contradicir cun dato, a día de hoxe, o único partido que votou en contra dos intereses dos veciños de Poio foi o BNG. Para nós, os 600.000 euros que vamos a recibir a maiores son moi importantes para financiar o SAF. E a día de hoxe, o que non foi capaz de defender os intereses dos veciños de Poio por enriba das siglas foi o BNG, porque foi o único partido que votou en contra. Desde aquí quero darlle as gracias ao Partido Socialista por votar, en este caso, e firmar un convenio co Partido Popular que vai a permitir que os veciños de Poio reciban preto de 600.000 euros a maiores. Logo, de momento, quen traicionou os veciños de Poio foi o BNG. Vale. Dito isto, a nós estes 6, decir, os que non temos que pagar nada somos os concellos. E se estes 6 euros que nos dou a Xunta a maiores mañán non los dera o Goberno do Estado, eu xa firmaba. Porque nos quedaría xa o 100% financiado. Logo, oxalá que ese incremento de 6 euros que tuvo a Xunta, que, por certo, o presidente dos Concellos de toda Galicia e da Federación Galega se foi a reunir co ministro ainda fai unha semana, oxalá consigamos que traia un incremento de 6 euros igual que fixo a Xunta e os traia do Estado e así completar que marca a lei. Cando se aprobou a lei de dependencia, se aprobou dicindo que os concellos non íbamos a pagar nada. E ao final somos que estamos pagando máis que nadie. Logo, nós o que pedimos, me dá igual quen goberne na Xunta, quen goberne no Estado, o que pedimos é que a Xunta e o Estado financien o 50% cada un e nos financien o 100% o servicio. Pois eso. Pero de momento, o que votou en contra de que os veciños de Poio reciban 600.000 euros a maiores foi o BNG. Ben, vamos a votar. Queda incluída, entendo, a aceptación, vale? A aceptación do Partido Socialista. Votamos a votación. Que queres? Me da igual. Vale, pois nada, esa non quedou desestimada, nada. Vale. Vale, pois votos a favor da moción máis emendas do Partido Socialista. Votos en contra. Moi ben. Vale, pasamos a actividades de control. Sí, dase conta do estado de execución dos acordos procedentes e tamén dase conta dos decretos da alcaldía. E se non hai máis cuestións, Robos, empezamos polo turno de robos e preguntas. Boas noites a todos e a todas, outra vez. A miña pregunta vai dirixida ao responsable da Consellería de Obras. Fai uns plenos e lle preguntaba polas obras do Parque de Vilariño e vostede dixo que a volta do Nadal se reiniciarían as obras. No mes de xaneiro vimos unha documentación en Xunta de Goberno local polo cal se vai a facer un novo proxecto para ese parque. Entonces, a nosa pregunta é ou
a finales de decembro usted non sabía que se iba a facer un novo proxecto ou estaba vostede ocultando na súa resposta pois que se ten que facer un novo proxecto. Entonces, a pregunta é, hubo algunha falta de planificación por estes movimentos os que acabo de decir, e que ocurre nesas obras e nese parque, porque a día de hoxe están totalmente paralizadas. Estuve hoxe pola mañán ali e estaban paralizadas, non había nada. O que me pregunta para que me chame usted mentirosa. Vale. Vale. Non había nadie, a que este paralizada son 2 cousas distintas. Home, non había nadie traballando, a obra está parada. Non, a obra parada é unha cousa, obras sin traballadores é outra. Vale. Usted me dice que me ocultei algunha... Bueno, sí, perdón, é Marcial. Sí, que están interrumpindo. Vale. Usted me preguntou, me afirmou que eu lle contestei, que lle faltei a información que lle daba, non? Eu contestei a súa pregunta, se iban reiniciar as obras despois das festas. E lle dixen que sí, non? Non lle faltei a ninguna. Según me fixe a pregunta, respondínlle. Entonces, non sei que é o que ven dicindo ahora. Pois que eu lle fixen a pregunta a finales de decembro e en xaneiro hai unha nova Usted sabe que unha nova replanteación. Entón, eu estou preguntando se había problemas que no seu momento non se me dixo que eu subese. Entón, eu que se estou preguntando que o que pasa con esa obra, que o que queremos saber nós e os veciños. Usted lle estou dicindo que lle contestei ao que me preguntou. E creo que quedou claro que empezaron despois das vacacións de Nadal, empezaron as obras, non? Entonces, a raíz de aí, votamos non sei cantos días xa, porque perdín xa a conta, de un tempo que pas obras, non foi a esa sola, a todas as obras, pois repercuteulle, pois, moitísimo. As obras en sí é o traballador. Entonces, o tema que usted me decía, eu creo que está claramente, empezaron as obras, e non están paralizadas. Entende? Usted que quer decir que se vai facer un modificado? Pois que, pero non que están paralizadas, ni que se vai facer un proxecto novo. Non é que eu o diga, se dixo, está recollido nun acta de Xunta de Goberno Local. Non ten usted constancia deso? É unha Xunta de Goberno Local, perdone, pero non pertenezco a ela. Non sei se está enterado ou non, pero non pertenezco. Pero o Concelleiro de Obras, os asuntos de todas as concellerías van á Xunta de Goberno Local. Entón, que me está dicindo que non ten constancia de que non ten vostede constancia de que se vai a facer un novo proxecto. O sea, hai algún tipo de problema con esa obra? O problema é que caen todas as obras. As inclemencias do tempo pois son as que son. Entón hai que traballar con elas. Exclusivamente son as inclemencias do tempo. Non hai ningunha outra. Como non hai ningunha outra? Non hai ningún outro problema. Problema, os retrasos que poidan ter e as circunstancias que aparezcan nelas. Punto, já está aí. Entón, por que se fai un novo proxecto? Me permites contestar? Non, estou falando co concelleiro responsable de obras. E estáche contestando? Non me está terminando de contestar. Usted está falando da Xunta de Goberno Local, ele é o presidente da Xunta de Goberno Local. Da Xunta de Goberno. Os asuntos que van á Xunta son os referidos a todas as concellerías. Se estás preguntando pola Comisión de Goberno, se non forma parte da Comisión de Goberno, non che vou contestar. Non está ao tanto do que pasa na súa concellería. Claro que está, pero non está na Comisión de Goberno. Bueno, da igual. Os concelleiros responsables das súas concellerías saben os asuntos que van á Xunta de Goberno. Digo, eu, o deberían saberlo. E todos os membros da corporación temos dereito a ata. E se hai un ata, vas a poder ver que ese modificado que plantea non é modificar a obra. O que plantea é integrar o parque antigo co parque novo. Logo, non está falando de paralización de obra ni nada. Logo, se lees a ata da Comisión de Goberno, o que che di é que o modificado que vai facer é integrar os dous parques. Non influye nin en cuestión económica, pero por eso estamos preguntando ni modifica de obra. Si hubo algún tipo de problema, si porque foi, se o principio da obra ou da planificación do proxecto anterior se decidiu unha cuestión e agora de repente se decide unificar. É o que estamos preguntando, o que queremos saber, para eso estamos aquí. En todo caso non é un proxecto novo. Temos dereito, non hai proxecto novo. É un modificado, a ver.
Eu creo que o que realmente molesta é que se faga o Parque de Vilariño. Iso que a reflexión que me queda é con todas as preguntas que despois de 15 anos... Está vostede moi equivocado nesas teñen manía o Parque de afirmacións. Vilariño, Creo que dende este grupo non se dixo esa afirmación xamais. Que manía lle teñen o Parque de Vou a Vilariño. decir, se vostedes que fan apología de que es todo tan ben, pois faga o favor de pasar por ali, porque o outro parque, o que está feito un desastre, e o lavadero tamén. Entonces, aproveiten o viaxe. Lle pode preguntar que estuve en Oxalí. Aproveiten o viaxe. E eu tamén, por eso yo estou dicindo. Entonces, bueno, menos flores. Entonces, este grupo... No, flores ninguna. Este grupo nunca se queixou de que se fagan en 15 anos cousas. os críos de... Entonces, non poña palabras na nosa boca que non decimos. E faga a favor de non interrumpirme. Non yo interrumpo, estou intervindo. Me está interrumpindo. Voulle contar unha anécdota que se halle contigo algunha vez. Ese parque iba a ser un parque infantil. E un día saindo deste concello salían os críos de confirmación e nos pediu un crío de Vilariño: mira, xa que ahora temos casi 16 anos, en vez de ser un parque infantil, queremos unhas pistas deportivas. E o que se vai facer en Vilariño? O que vostedes non fixeron en 15 anos. Que se atenda aos veciños que o que teñen que facer. Ese é o seu traballo. E de repaso, volvo a repetir, de momento, como está o parque infantil, que o atendan e limpien o lavadero. Non lle teñan manía ao parque de Vilariño. Gracias, Marcial, pola resposta. Non lle teñan manía ao parque de Vilariño. Queríamos traer un rogo e unha solicitude. Marga, aclara. Rogo, pregunta. Non, é un rogo. Rogo. É un rogo. E co rogo vou a facer unha solicitude, por iso vou a rogar. Entón, o seguinte rogo que queremos traer é pola preocupación, pola preocupación que están sufrindo, pois obviamente todas as persoas usuarias, que imagínome que vostedes tamén terán constancia de as queixas, e falo sobre os prexuicios que se están dando neste momento polas obras da PO 308. E non falamos polos prexuicios das obras, porque entendemos que sempre que se fagan unhas obras, obviamente, ten que haber uns prexuicios, pero que temos que intentar é que eses prexuicios sexan os mínimos posible e, sobre todo, tomar medidas sempre que se poida. E creo que non lle digo nada novo, porque imagínome que terá constancia de as constantes queixas dos veciños, sobre todo pola falta de control no tráfico nos accesos debido aos peches. E vostede tamén o saberá, creo que non lle estou contando nada que vostede non saiba. Entonces, nós tamén queremos dar voz a esas queixas, sobre todo porque diariamente o tráfico pesado sigue subindo polo acceso, na Ponte da Barca, polo acceso da Caeira, cando non se pode acceder por aí, que iso estaba recollido no plan. Iso tamén está provocando importantes, as retencións que está tendo todos os días, e falta de control no que é a planificación de todo o tráfico desa zona. Entonces, o que lle queremos pedir é que, por favor, tomen as medidas pertinentes. Entendemos que estamos en obras e que as obras, teñen os prexuicios, como lle decía ao inicio da miña intervención, pero que, por favor, tomen medidas ou máis presencia policial ou máis sinalizacións ou máis controles para evitar que se den eses colapsos, que se siga subindo todos os vehículos pesados. E tamén creo que yo denunciamos no pleno pasado que había, evidentemente, está sufrindo danos debido ao tránsito que teñen que aguantar esas vías alternativas. Yo solicitamos no pleno pasado, yo volvemos a solicitar, pero sobre todo incidir en unha preocupación que ten a veciñanza da zona, que é máis control na seguridade vial e no plantexamento do tráfico para esa zona. Moi ben. Eu había anunciado no seu día, como compromiso que tiñamos cos veciños, se incrementou os paneles, se incrementou o control, hai varios vehículos sancionados, e o que nos queda é pedir disculpas aos veciños do entorno polas molestias das obras, e tamén por aqueles condutores e usuarios que cometen a infracción de saltar unha señal, en este caso de entrada prohibida para vehículos de mercadorías de máis de 3.500 kilos. Logo, a partir de aí, sí que é certo que hai varios vehículos condutores sancionados, pero que un condutor salte unha señal de entrada prohibida, non sei hasta que punto será a responsabilidade do goberno ou do alcalde. É dicir, sí que é verdad que é un infractor, pero
Nos o que lle pedimos é máis medidas, máis presencia e, sobre todo, ademais... Xa se fixo desde o último pleno, é dicir... As cuestións son en horas moi puntas. Noso compromiso, que sí que é certo tamén que baixou bastante o número de vehículos pesados que pasan, tamén hai que decirlo todo, e desde que tuvemos a reunión cos propios veciños se incrementou un panel de grandes dimensións no entorno do parque de bombeiros e se incrementou a vixiancia e aí están que hai varios condutores que estuveron sancionados. Incidir tamén en todo o que ten que ver coa sinalización e as proteccións tamén para os viandantes, non? Porque nas zonas de obras ás veces pois hai que camiñar por onde están pasando os coches e iso sí que son cuestións que se poden evitar. A ver, o gran problema que hai é que cando se fixo a obra hai unha zona que é plataforma única, onde conviven sin estar delimitado usuarios, peóns, condutores, camións, é dicir, e iso é así. E é evidente que a carretera ao pasar eses vehículos pesados se deteriora, é dicir, non vamos a negar o evidente. O noso compromiso, unha vez que finalicen as obras, é facer actuacións para todo eso volver a reparar e demais. E eso, pedir disculpas, pero tamén ao mesmo tempo creo que a maioría dos veciños entende que para ter melloras todas as obras serán inconvintes, como as propias que podemos ter calquera de nós na nosa vivenda, que cando faz unha actuación sempre vas a ter algún tipo de problema, eso está clarísimo. Ben, o dito, lle solicitamos máis medidas para intentar que eses prexuicios sexan os mínimos posibles. Ben, outra cuestión, outro rogo, queremos solicitarlle, primeiro, amosar a nosa preocupación en que se está convertindo actualmente a canteira da Graña, porque nos tememos que convirten a canteira da Graña no actual vertedoiro municipal. Entón, a vista está que cada vez acumulan ali máis residuos, máis entradas e saídas de vehículo. Entendemos que non hai ningún proxecto de futuro para eses terrenos, ou polo menos o goberno non está facendo ningún movimento ni ningunha acción que nos permita pensar outra cousa, e o que queremos denunciar dende aquí é que, que actualmente se está convertindo uns terreos que podían significar futuro de apoio e a instalación de novas infraestructuras nun vertedoiro. A vista está e solamente hai que pasar por ali. Entonces queremos facer a nosa denuncia pública e que non convirta ese lugar no vertedoiro municipal. Ben, eu teño presente a súa carta, aquela do pleno de Nadal, donde emitiu unha carta aos Reis Magos, e vamos a intentar ir tachando cumplidos desa carta e a ver se, pouco a pouco vamos a intentar dar resposta a moitas das peticións que nos fixo vostede nesa carta. Moi ben, o allá. Pero na mentres... O Grupo Socialista... Boas tardes a todos e a todas. Miña pregunta é para o Concello de Medio Ambiente sobre os composteiros do Concello. Eu ando bastante por aí pola rúa e vexo que os composteiros, antes ainda había alguén facendo algo, levo tempo sin ver a ninguén. Todos, estaremos de acordo que a compost é unha cousa beneficiosa para todos e para todas e máis para o Concello, non? Pois son toneladas de residuos que non mandamos a Sogama e que non imos a pagar. Entón, claro, ademais, antes ainda se pagaban, no 2023 eran sobre 60 euros tonelada e agora anda por enriba de 100 euros. Entón, eu creo que fomentar a compost sería importante no Concello. Entón, a miña pregunta é que calendario ten vostede para xa este ano 26 para incrementar o compost no Concello? Bueno, eu non sei a que composta refieres ou que composteiros. Os comunitarios. E despois os individuais. Individuais. Os individuales van por un lado e os comunitarios van por outro, lógicamente. Bueno, sí, hasta dicho. Os individuales están controlando, lógicamente, personal, digamos, prestado da Diputación, que lle fai un seguimiento e transcurren dunha forma normal. En canto aos comunitarios, se está producindo a mesma cantidad de sempre. E incluso creo que algo máis do habitual. Están atendidos perfectamente. A xente, de feito, que os utiliza vai recoller ali con moita frecuencia ese compost para utilizar nas súas hortas, digamos, domésticas. Cada día van máis, quero dicir que non sei que ven a pregunta, dado que a produción é maior. E tamén a tonelada de Sogama non está en 100 euros, anda por ahora mesmo por os 80 de algo, que non os 100 euros.
O que eu xe diga, eu firmo as facturas, non sei. Bueno, en definitiva, non sei se podes che respondí ou non, Manolo, quero dicir, a produción do compost comunitario cada vez é maior. A xente, a nivel doméstico, cada vez o requiere máis. E están atendido perfectamente. Perfecto. Mire, pois queríamos solicitar que se nos dé traslado de informe de intervención dos pagos a Sogama dos últimos 5 anos. Sabes que hai un precio de Sogama e logo temos, precisamente, o comentabas, temos un abono por eso que reciclamos, non? Entón, o precio por tonelada neto debe andar polos... Pero... Cando sea así, non pasa nada. Disculpe. Non pasa nada. Perdón. Non pasa nada. E despois o calendario sigo sin saber cal é. E despois, nada, o dicir, solo un apunte, eu benvidos a preocupación, pero no, simplemente por un dato. Recordarvos que na última modificación da RPT iba a plaza dun técnico en medio ambiente, é dicir, nos este concello se adheriu un plan revitaliza que na Diputación empezou cunhas cantidades e de repente esos acabaron e eses técnicos que estaban, en este caso, por todos os concellos, automáticamente finalizaron a súa contratación. Incluso no caso de Poio, algún concello máis, hubo sentencias judiciais onde os propios técnicos intentaron defender os seus dereitos e o xulgado lle dixo que a súa relación laboral cos concellos rematara. O compromiso deste concello é tal que nese RPT vai unha plaza, que non fan casi ningún concello en toda a provincia de Pontevedra, vai unha plaza de técnico de medio ambiente para xa deixar isto consolidado e estabilizado para sempre. E repito, vostede mesmo votou en contra, logo, benvido a preocupación, benvido a preocupación polo compost. Se hai un calendario para este ano. Esa non era a pregunta. Perfecto. Logo, simplemente para recordarlle que vostede votou en contra de incorporar un técnico de medio ambiente a este concello. Eu sempre voto en contra... Manolo, gracias. No, gracias, Manolo, xa está. Non hai problema, xa sabes. Non teño ningún problema en contestar. Máis preguntas? Sí. Bueno, moi boa tarde a todas e a todos os veciños que nos están a seguir. A miña pregunta é para vostede, señor Moldes. Nunha intervención das que se dou hoxe aquí, no tema creo que da liquidación orzamentaria, manifestaba vostede que o Concello goza de unha economía extraordinaria, saneada, e gustaríame saber si pode con estes datos económicos garantizarlle ás e aos veciños deste Concello que neste ano de legislatura non vai a solicitar un quinto préstamo. Sería o quinto préstamo en 3 anos escasos de goberno. Gracias. Eu o que lle podo garantizar que mentre estemos no noso goberno vamos a seguir amortizando a débeda do Concello. Pero vai a pedir un préstamo? Volvo a repetir, vamos a seguir amortizando a débeda deste Concello. Dou por feito que vai haber outro crédito. É o que queira. Aquilo de hai outra forma de gobernar. Claro. Sí, hai outra forma de gobernar. Temos outra, xa sabemos cal é. Así ya demostramos. A base de préstamos. Mira a liquidación. Unha vergoña. Sí, claro. Moitas gracias. Vergoña é ter 8 millóns de euros e ora para vostede é un sufrimiento ver que ten 4 o Concello. Mais? Si, tiñamos un rogo a raíz de moitas queixas veciñais dos usuarios da atención primaria, tanto de Anafans como de Conbarro como do consultorio de Raxó, porque piden cita, están pedindo cita e teñen unhas listas de espera inasumibles para moita xente que está doente, que está enferma. Entón, por poñer un exemplo, no centro de saúde no consultorio de Raxó, para pedir cita en todo o mes de febreiro, había un día disponible no calendario. E agora xa para marzo, hai 4 días en todo o mes de marzo. Entón, nos dicen que están agardando 2 semanas, 3 semanas para ser atendidos. Ao noso grupo lle parece que eso non é aceptable porque ten detrás unha estrategia clara, se non se atende na atención pública, é encamiñar a xente a que acuda á sanidade privada e nun estado de benestar como o noso non se pode admitir. Entón, o rogo é que se preocupen e xestionen e insten a Xunta a atender as necesidades sanitarias da veciñanza de Poio.
Ben, eu simplemente darlle como apunte, o xoves me parece que foi, mantuvemos unha reunión a Concellería de Sanidade e eu como alcalde coa coordinadora aquí en Poio dos centros de saúde, nos trasladou que todas as plazas no Concello estaban totalmente cubertas. Vale. E a partir de aí, pues, daremos traslado, porque nos compartimos esa preocupación, decir, calquer veciño de Poio ten dereito a que sea atendido no máis breve tempo posible. Decir, unha das preocupacións que tiñamos nos era, en este pleno hubo moitos acordos, que era que se cubriran todas as plazas de médico, enfermería. Parece que, polo menos, ata a última reunión que tuvimos os xoves, parece que están totalmente cubertas, pero se trasladará o tema das citas e demais. O que entendemos é que se deben de dar de forma inmediata ou polo menos tardar o menos posible a todos os veciños. É un dereito que teñen todos os veciños de Poio. Efectivamente. Moi ben. É unha pregunta para a Concelleira de Urbanismo, moi sinxela e directa, non sei por que nos rimos, pero... Estábamos antes con... Está ben, Reis. O entendeu o concelleiro porque era polo tema de antes de si eran 2 ou 1. Está ben. O tema é que anunciaron en varias oportunidades que iban a implementar unha ordenanza de terrazas consensuada, por suposto, co sector para regular a ocupación do espazo público e queríamos saber en que estado se atopa. Creo que tiñan, quero recordar, unha proposta porque, de feito, vimos que había unha partida para eso e queríamos saber en que estado se atopa eso. Vale, a verdade é que non podo máis, pero encántame esa pregunta. Sabe por qué? Sí. Sabe por qué, señora Gis? Porque eu entrei aquí como concelleira deste alcalde. 28 anos. Espere. No 2015. No 2015. E xa estaba a puntiño de aprobarse a ordenanza de terrazas. No, o seu portavoz, o portavoz do seu goberno, atención. Pero a puntiño. Sí, do goberno, do que formaba parte vostede. Entonces, estaba a puntiño, pero voulle dicir unha cousa. Entonces, os feitos me remito. Xa, estamos para sacar de maneira inminente, 2015. Vale. Pois non se preocupe que nos, antes de rematar este mandato, van a ter ordenanza de terrazas en Poio. Vostede non se preocupe, confía en nos. Xa o ves. Señor Gregorio, se me permite, eu vou dar outro dato, porque hoxe falei coa técnica e meteu unha promesa e lle pedín, mira que antes de que te xubiles ten que estar aprobada a lei de terrazas. E cando se jubilan? Voulle dar o dato ese. Ese é o dato importante. Se lle preguntache a Carmen que é veciña... A ver, Gregorio, eu creo que tes a suficiente capacidade despois de estar no goberno que sabes que quen ten que elaborar a ordenanza de terrazas é a técnica de aperturas. Capacidade pouco. Vale, pois bueno, a técnica de aperturas creo que en xuño se xubila e o compromiso dela é que antes de marchar vai a estar finalizada toda a ordenanza e demais. Vale? Estupendo. Moi ben. Pois nada, boas noites a toda a corporación e a todos os veciños e veciñas que nos estén seguindo desde a súa casa.